Bueno, comeza. Ben, boas tardes. Vamos a dar comenzo á sesión ordinaria do pleno deste 27 de xaneiro. Pero antes de comenzar este pleno, queríamos propoñer a todos os presentes. Cuidado que isto está. Queríamos propoñer a todos os presentes guardar un minuto de silencio debido a pois como unha vez máis temos que lamentar a última vítima asesinada polo seu home na Pastoriza aquí en Galicia, polo tanto un novo asesinato machista que temos que sumar a lamentable lista de asesinatos machistas que estamos a padecer en esta sociedade. Polo tanto, propoñemos desde o Goberno, e se todos están de acordo, antes de comenzar este pleno, guardar ese minuto de silencio en memoria desta muller asesinada e despois damos inicio xa ao pleno. Se están de acordo, sí? Pois facemos, por tanto, un minuto de silencio que iniciamos agora. Moi ben, pois así seguimos e reiteramos, eu creo que en nombre de todos os presentes, os membros deste Concello Pleno, a nosa repulsa contra a violencia machista. Vamos a dar comenzo ao pleno, sí, perdón, que non tiña copia. Vamos a dar comenzo a este pleno tratando o primeiro punto, que é a aprobación de actas das sesións anteriores. Temos dúas, do 15 do 10 do 2019 e o 26 do 11 de 2019. Non sei se algún dos presentes ten algún comentario que facer. Se non, procedemos a súa votación, señor Outeiro. Sí, desde o BNG queremos que se recolla en acta que na aprobación da acta do pleno de novembro sobre a acta do mes de outubro, pois se aprobou unha acta que non estaba completa porque sigue faltando esa media hora de grabación, inda que o señor alcalde dixo que estaba completa e que se enviara completa, cando non era certo. Por lo tanto, queremos que conste que se procedeu a aprobar unha acta incompleta despois da nosa reiterada advertencia e faltando a verdade ao alcalde na afirmación de que esa acta se enviara completa cando falta eso, a primeira media hora de intervención, na que precisamente o primer punto do orde do día que se trata pois é moi aclaratorio o que se di nesa primeira media hora, porque iba a ser unha decisión tomada por consenso, é dicir, coa aprobación positiva de todos os grupos, e non sendo así, se mantivo ese punto no orde do día contra ese consenso por unha conversa telefónica que tivo o señor alcalde co propoñente da moción. E todo eso, pois, non está recollido en esa grabación, porque, como dixemos, falta media hora, polo tanto, é unha acta incompleta que non explica ben, pois, o desenrolo tanto do debate como da votación.
Ben, en ese sentido dicille que despois de comprobar e falar cos servicios técnicos que fan as grabacións do pleno, certo é que falta parte dese pleno, dese punto en cuestión que alude o señor Outeiro. En calquer caso, a decisión que toma o pleno, o debate dese punto e o acordo ou a votación final dese punto si están recollidos no que é a acta, non o que é o debate, senón a decisións tomadas. Aí había unha moción presentada por un promotor, o señor Outeiro en ese acta, e que hoxe tamén quede aquí recollida, reclamaba ou denunciaba de que se pedía por parte do promotor o consenso de todos os partidos políticos, senón que ele estaba pola labor de retirala. Finalmente se puxo en contacto comigo como presidente deste pleno, que, aínda que non houbera consenso, que a asociación promotora desa moción quería que se debatira. Así foi o que se fixo. Debateuse, é certo que o BNG estaba en contra de que se debatira porque non había un consenso, e foi aprobada por maioría absoluta, non incluso algo máis de maioría absoluta, cos votos en contra do BNG. Certo que as intervencións non foron recollidas, pero iso non quita que o debate da moción e a votación da moción si que se fora recollida, e ao fin e ao cabo é un pouco a esencia do que se recolle nas actas, porque lembramos que as actas tampouco son a literalidade de todo o que se fala aquí durante os puntos a debatir, non? Sino que hai que oller a esencia do mesmo, e a esencia do mesmo é que a moción segueu adiante, se debateu e se votou, e foi aprobada por maioría deste pleno. En todo caso, hoxe aquí queda recollido, están subsanados todos estes problemas técnicos, todo o que se recolle no pleno de hoxe vai quedar totalmente grabado, e polo tanto recollemos a apreciación a acta de outubro que fai o concelleiro do BNG. A partir de este comentario e introducindo o que acaba de facer o señor Outeiro, se non hai cuestión sobre estas actas, procedemos á súa votación. Sí? Ben, votos a favor da aprobación das dúas actas. E insisto, queda incorporada a cuestión plantexada polo compañeiro do BNG. Punto número 2, dou conta dos decretos da alcaldía emitidos desde a última sesión plenaria. Punto número 3, expediente 466/2018, dar conta ao pleno das subvencións do Plan Concellos. Que o teñen a súa disposición en este expediente 466/2018. E vamos co punto número 4, expediente 167/2020, moción de Esquerda Unida para garantir a igualdade de trato entre as parellas de feito e as casadas no acceso á pensión de viuvez. Ten a palabra para ler o dictamen da comisión o señor secretario. Dase conta do ditame da Comisión Informativa Xeral desenvolvido o 21 de xaneiro de 2020, na que se adoptou o seguinte acordo. Fora do día, seguindo a quenda establecida no artigo 91, apartado 4 do Regulamento de Organización e Funcionamento das Entidades Locais, por urxencia acordouse tratar o seguinte asunto: moción do Grupo Municipal de Esquerda Unida, o GROVE, para garantir a igualdade de trato entre as parellas de feito e as casadas no acceso á pensión de viuvez. Dase conta da parte resolutiva, que literalmente di: primeiro, instar o Goberno de España a promover a modificación da Lei Xeral da Seguridade Social e demais normas que resulten necesarias para garantir aos membros das parellas de feito o acceso a todas as prestacións ou pensións vinculadas a situacións de viuvez nas mesmas condicións que os cónxuxes nos matrimonios civís. Segundo, exixir a retroactividade destas modificacións para as familias afectadas por esta discriminación dende a entrada en vigor da Lei 40/2007 do 1 de xaneiro de 2008. Logo de someter esta proposta a consideración da Comisión Informativa Xeral, ditaminou-na favorablemente por 5 votos a favor dos concelleiros presentes dos grupos municipais do PSDG-PSOE, Partido Popular, Esquerda Unida e unha abstención do Bloque Nacionalista Galego. Gracias. Moi ben, pois incorporada no orde do día, cedo a palabra ao voceiro de Esquerda Unida para facer unha defensa desta moción.
Boas tardes a todos e a todas. A parte resolutiva xa leo o señor secretario, pero vou facer a exposición motivo. Moción para garantir a igualdade de trato entre as parellas de feito e as casadas no acceso á pensión de viuvez. As persoas registradas oficialmente como unión de feito que sobreviven á súa parella experimentan no noso país unha discriminación no acceso á percepción da pensión de viudez respecto aos que elixen o matrimonio como modo de convivencia. Ao membro supérstite na parella de feito exíxelle requisitos para a percepción da pensión que non son contemplados nos supostos en que a parella se formaliza de conformidade coas normas que regulan o matrimonio. Esta diferenza de trato non ten causa obxectiva que actualmente a xustifique. De acordo coa Lei Xeral de Seguridade Social, modificada no ano 2007, o membro supérstite da parella de feito deberá acreditar para recibir a pensión que os seus ingresos durante o ano natural anterior non alcanzaron o 50% da suma dos propios e dos do falecido obtidos no mesmo período, ou o 25% no caso de inexistencia de fillos comuns con dereito a pensión de orfandade. Esta regulación supón unha dobre discriminación. Dunha parte, exixe ao membro difunto da parella gañase €1 máis que o sobrevivinte para poder percibir a pensión, requisito que en ningún caso se lle exixe ao cónxuxe que sobrevive no matrimonio. Doutra parte, establecese uns requisitos diferentes no caso de que non existan fillos comuns con dereito a orfandade. No caso de que non cumplan estes requisitos, só se recoñecerá dereito á pensión de viuvez cando os ingresos do sobrevivinte resulten inferiores a 1,5 veces o importe do salario mínimo interprofesional. Con iso, a norma condiciona dito dereito a unha suposta dependencia económica. Pero a finalidade da pensión non é garantir un mínimo vital, senón que é un dereito recoñecido, imprescriptible e subxectivo, destinado a paliar o dano que produce á familia a diminución de ingresos por mor da morte do cónxuxe. A modificación de 2007, Lei 40/2007, de medidas de materia de seguridade social, establecía por primeira vez no ámbito normativo, no xurisprudencial, conseguinos algúns recoñecementos con anterioridade, a posibilidade de cobrar a pensión de viuvez nos supostos de parella de feito. Isto supuxo un importante avance en orde á consecución dos dereitos das parellas de feito, que ia aparellado ao recoñecemento desta realidade en ámbitos tan dispares como o tributario ou penal. Pero a lei inclui un grave erro en técnica legislativa e de injusticia social, por deixas en pensión de viuvez para sempre as parellas e familias con menores a cargo, só polo feito de percibir, froito do seu salario, tan só un céntimo máis que a parella falecida. Ademais, a lei tampouco valoraba que a situación económica no momento do falecemento poida manterse como estable no tempo ou que esta situación sexa puramente circunstancial, como pode ser o caso de contratos de traballo temporais. Que se exixa unha certa dependencia económica dun dos membros da parella de feito para optar a unha pensión de viuvez é discriminatorio. Que se teña en conta os ingresos do convivinte que sobrevive só nun momento determinado, o ano anterior ao falecemento, é injusto. A realidade social que trataba de regular a norma cambiou sustancialmente. Por iso, a norma debe cambiar. Así o contemplou o Congreso de Diputados en 2009, pero pasaron 10 anos e esta reforma segue a ser un incumprimento clamoroso de graves consecuencias. Os fillos nados fora do matrimonio son 46,8 segundo as últimas cifras recollidas no 2017, cando nos anos 90 estas non chegaban ao 10%. Estas cifras son manifestación da ruptura do modelo tradicional de familia existindo unha realidade como son as unións de feito que debe ser considerado e regulado en termos de xustiza social. Ademais, desde entón, recoñeceuse o acceso ao matrimonio ás persoas do mesmo sexo e lograronse importantes, aínda que claramente insuficientes, avances en materia de igualdade. De acordo cos datos do Instituto Nacional de Estadística do ano 2018, había en España registradas 1.625.800 parellas de feito, fronte a 9.655.100 parellas casadas. Isto supón un 14,41% da poboación que un 14,41% da poboación opta por inscribirse no Rexistro Oficial de Parellas de Feito, fronte a un 85,59% que optan polo matrimonio. Non existe razón para discriminar estas parellas.
Neste punto, non pode evitarse contemplar outro dato. No noso país, o número de viúvas é moi superior ao de viúvos. Isto supón que, na práctica, a medida é unha norma que, unha vez máis, atenta contra a igualdade da muller no noso ordenamento xurídico e vulnera directivas europeas de obrigado cumprimento para o Estado español. Neste sentido, a Comisión de Peticións da Unión Europea encargou unha investigación preliminar sobre esta situación. Por todo o anteriormente exposto, é polo que o Grupo Municipal de Esquerda Unida somete a consideración do Pleno a aprobación da seguinte proposta de acordos. Como dixo o secretario, instar ao Goberno de España a promover a modificación da Lei Xeral de Seguridade Social e demais normas que resulten necesarias para garantir aos membros das parellas de feito o acceso a todas as prestacións ou pensións vinculadas á situación de viuvez, nas mesmas condicións que os cónxuges nos matrimonios civis. 2. Exixir a retroactividade destas modificacións para as familias afectadas por esta discriminación dende a entrada en vigor da Lei 40/2007 do 1 de xaneiro de 2008. Bueno, creo que se explica bastante ben. Hai unha discriminación neste ámbito. O único que pedimos é que se iguale esta situación para as parellas de feito, que cada vez son unha decisión maioritaria o que está indo a máis nas persoas que conviven entre elas. Por iso pido o apoio de todo o Pleno. Moitas gracias. Moitas gracias. Unha intervención? Nos simplemente anunciar que vamos a votar a favor da moción presentada por Esquerda Unida. Non habendo intervencións, procedemos á votación da moción. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos entón agora ao punto número 5, expediente 169/2020, moción do PSDG-PSOE para exixencia de melloras na atención primaria e estruturais no Centro de Saúde do Grove e de apoio á convocatoria de SOS, como ben saben, o 9 de febreiro en defensa da sanidade pública. Ten a palabra o señor secretario. Moitas gracias. Dase conta do extracto do ditame da Comisión Informativa desenvolvida o 21 de xaneiro de 2020. Para a parte dispositiva, a proposta de acordo do Grupo Socialista do Concello do Grove é a seguinte. Primeiro, apoiar a convocatoria da manifestación en defensa da sanidade pública galega que propón SOS Sanidade Pública en Santiago de Compostela o domingo 9 de febreiro de 2020. Facilitarlles o transporte aos veciños e veciñas do Grove que queiran acudir á citada manifestación e non o poidan facer nos seus propios vehículos. Terceiro, exixirlle á Xunta de Galicia, a Consellería de Sanidade e a Xerencia do EOXI de Pontevedra a solución inmediata e permanente dos problemas que se está tendo a nosa veciñanza para ter consulta no centro de saúde sen listas de espera interminables. Cuarto, exixirlle á Xunta de Galicia solucións reais aos déficits estruturais e de accesibilidade do centro de saúde actual e a construción inmediata dun novo centro de saúde en canto se teña disponibilidade dos terreos para facelo. Logo de someter a citada proposta a consideración da Comisión Informativa Xeral, esta ditaminou-na favorablemente por 4 votos a favor dos concelleiros presentes dos grupos municipais do PSDG-PSOE e Esquerda Unida, 2 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular e Bloque Nacionalista Galego. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra para a súa defensa o señor Caneda. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, lamentablemente temos que voltar a traer a pleno novamente problemas da sanidade galega e especificamente da sanidade do Grove, que non xe se ter subsanado nos últimos meses ou casi ano e pico, teñen empeorado hasta chegar, pois, como decimos na moción, a esa situación que se veu o lunes da semana pasada no Centro de Saúde. Pasamos entonces a ler a moción. Nos últimos tempos vimos asistindo a unha continua degradación do sistema sanitario público. As listas de espera para as consultas hospitalarias, que xa eran un mal endémico da nosa sanidade, sumáronse tamén as longas esperas para conseguir unha consulta con o noso personal médico de cabeceira. As protestas sucédense en todos os ámbitos: folgas e concentracións periódicas na atención primaria nos PAC, paros e encerros nos servizos especializados, protestas das persoas usuarias
ante a cada vez peor atención que se lles presta, xerencias que como resposta ás demandas dos e das doentes só saben exixir o aumento da carga de traballo duns profesionais xa saturados e cada vez máis esgotados. Un sinfín de problemas sin resolver que todos e todas, profesionais e usuarios, imos vendo como se agravan a diario sen que desde a Administración se obteñan máis que promesas que non se cumplen. O mellor exemplo disto témolo na nosa vila. Despois de case 2 meses de concentracións de protesta en fronte do Centro de Saúde, apoiadas por toda a corporación, dunha multitudinaria manifestación polas rúas do Grove o día 24 de marzo do 19, que exixía melloras para a atención primaria, de reunións coa xerencia do EOXI de Pontevedra e dunha reunión, por fin, despois de múltiples peticións non atendidas, co Conselleiro de Sanidade, o señor Vázquez Almoíña, seguimos na mesma ou en peor situación, profesionais de baixa que non se sustitúen ou que se sustitúen en días alternos e cada día por alguén distinto, profesionais que se sustitúen por acúmulo de tareas de 6 meses en lugar de permanentemente hasta a recuperación ou alta do titular e incluso compartidos con outras vilas como o caso da Matrona. Prometéusenos que coa saída dos novos especialistas en medicina familiar e comunitaria no mes de maio a situación mudaría e que cubrirían as baixas e se buscarían solucións, pero todo quedou en promesas incumpridas como podemos ver. Continuamos con listas de espera para consultas de unha semana, ou 2, ou 20 días, ou consultas saturadas nas que se lles pide aos profesionais que vexan tamén aos doentes do seu compañeiro de baixa, eso que les chaman intersustitución e que para nada cubre as necesidades de todas as persoas usuarias, con consultas distribuídas agora en 3 plantas e sin accesibilidade ningunha para pacientes con problemas de mobilidade. A imaxe máis crúa e real de todo este esperpento vivimos o luns 20 de xaneiro con dúcias de doentes que tiveron que voltar ás súas casas sen seren consultados cando estaban citados por falta de médicos que os atendesen. Como vemos a diario nos xornais, esta situación é igual para toda Galicia. Esta é tamén a disculpa que se nos dá desde as xerencias, pero como di a sabedoría popular, mal de moitos, consolo de parvos. Non queremos que nos conten a situación, porque xa a vemos e a padecemos. Queremos solucións, que para eso están os xestores, para xestionaren e daren solucións tanto a curto como a longo prazo. A curto prazo, nin os nosos sanitarios, nin nós mesmos vemos como usuarios resposta ningunha. E o que é peor, o futuro aparenta ainda máis escuro. Por todo isto, o Grupo Socialista do Concello do Grove propón para a súa aprobación polo Pleno os seguintes acordos, tal e como foron leídos antes polo secretario. O primeiro, apoiar a convocatoria de manifestación en defensa da sanidade pública galega que propón SOS Sanidade Pública en Santiago de Compostela o domingo 9 de febreiro de 2020. Segundo, facilitarlles o transporte aos veciños e veciñas do Grove que queiran acudir á cita da manifestación e non o poidan facer nos seus propios vehículos. Terceiro, exixirlle á Xunta de Galicia, á Consellería de Sanidade e á Xerencia do EOXI de Pontevedra a solución inmediata e permanente dos problemas que está tendo a nosa veciñanza para ter consulta no centro de saúde sen listas de espera interminables. E, por último, exixirlle á Xunta de Galicia solucións reais aos déficits estruturais e de accesibilidade do centro de saúde actual e a construción inmediata dun novo centro de saúde en canto se teña disponibilidade dos terreos para facelo. Creemos que nos últimos meses o que estuvo pasando foi chover sobre mollado. Vimos como reunións, promesas, máis promesas, esperas, e as esperas é o que estamos tendo no centro de saúde. As mesmas esperas que tiñamos antes, empeoradas, eso hasta chegar ao punto da semana pasada, e hai que poñer punto final a isto. Si non se pon punto final por parte de quen ten que poñelo, pois seguiremos a protestar e as protestas van a ser cada vez máis intensas porque a nosa veciñanza xa non aguanta máis esta situación. Nada máis. Moitas gracias, señor Otero. Bueno, simplemente anunciar, como xa sabido, que vamos a apoiar esta moción, apoiamos a folga do 9 de febreiro. A situación, lógicamente, é insostible. Estas últimas semanas agravouse moito máis no noso centro de saúde, con largas listas de espera e con xente retornando á casa sin ser atendida. E alégranos que a proposta que fixen o luns pasado de poñer 2 buses para facilitar aos veciños que se transforme nunha moción e nunha proposta real. E quería facer unha proposta, non sei se incluíla como emenda ou senón, que se faga por parte do Goberno, que era acudir a Santiago baixo unha pancarta única do noso Concello, o sea, levar unha pancarta propia do Concello exixindo esas melloras, o mesmo que fixamos na manifestación, que fóramos a acudiremos todos, non tan larga esa pancarta, lógicamente, non entraría nas rúas de Santiago, pero baixo un propio lema, non? Entón, deixo aí esa proposta en riba da mesa.
Tomamos nota. Máis intervencións? Señor Outeiro. Sí, desde o BNG tamén pois anunciar que apoiamos esta moción, como non podría ser de outra forma, e pois facer un análise de como estes 10 anos ou que van pa 11 de goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia, o que nos están en vez de levarnos hacia o século XXI, nos están levando hacia o século XIX, donde nada máis que vemos recortes, atrasos e desmantelamento do que é tanto a sanidade como a educación, como a servizos sociais, como a todo o público que incluso poida ser motivo de lucro por algún tipo de empresas ou de privatizacións ou pois de derivación por cansanzo, por intentando que parte da xente que ao mellor ten máis poder adquisitivo pois se sustraia aos sistemas públicos e acaben pois indo aos sistemas privados. Isto non é nada novo, sino que é pois o froito das políticas do Partido Popular que leva se practicando desde os anos 90, donde pois primeiramente se foi facendo caixa con todo o que era do Estado e daba beneficios. Eu sempre digo que meu fillo que naceu agora é máis pobre que a min cando nacín, relativamente, porque eu polo menos pois por ter un documento de identidade pois tiña participación en Telefónica, tiña participación en Repsol, tiña participación en Iberia, tiña participación en grandes compañías e corporacións, en Endesa, etc., grandes compañías e corporacións pois que eran pois públicas e polo tanto todos tiñamos pois un cachiño aí. Eso pois foise privatizando salvaxemente e agora xa queda pouco e entonces hai que ir a pola sanidade, hai que ir a pola educación e hai que facer caixa con todo isto e facer negocio de todo e eso é pois este estado de cousas que ocorre no Grove pois non é máis que froito deses diseños a longo plazo que se levan exercendo aquí desde aí pois o mellor máis de 25 anos. E con respecto pois ao acuciante estado de cousas que temos na cidade do Grove, cun edificio obsoleto que construeu o Instituto Social da Mariña pois a finais dos 70, que, como se dixo aquí, ten 3 alturas comunicadas por unha escaleira perigosa para xente que ten pouca mobilidade e a terceira, pois directamente hai que ir polo exterior. Entón, non é de recibo que teñamos un edificio, xa digo, do século pasado e moi deteriorado. Pero, inda máis, o peor de todo é que ni siquiera hai persoal. E en épocas, ademais, de repuntes, de gripes, de infeccións respiratorias no inverno, pois resulta que estamos sin persoal e cos pacientes pois en precario, que parece o Grove. Eu a veces comparo con ir a un servizo médico pois o mellor digno de países africanos ou de países non do entorno e non da cualidade da sanidade que había en este país non hai máis de 20 anos, unha cousa así, donde tiñamos mellores medios e estábamos mellor atendidos que hoxe en día. E todo isto, xa digo, ten culpables e responsables. Todo isto, que os veciños que se acorden que cada vez que falta ese médico, que cada vez que non se repón unha sustitución, son cartos que está deixando de gastar a Xunta, cartos que está deixando de destinar aí, xogando coa sanidade pois dos máis débiles, como digo eu sempre, porque aquí os máis débiles non hai que nos defenda, como son os enfermos. Pois como son os enfermos, se están detraendo cartos para que lle saian as contas a Feijóo a conta da saúde dos nosos veciños. Entón, volver a reafirmar pois a nosa máis enérxica repulsa a estas
políticas da Consellería de Sanidade do Partido Popular e o noso maior apoio convidando a todos os veciños pois que acodan a Santiago día 9, porque protestando consíganse cousas, senón que lle pregunten aos veciños de Verín, que lle pregunten aos veciños de Verín que como non se quedaron cos brazos cruzados, senón que comenzaron unha campaña de protestas, de concentracións, de chamada de atención, e como o Partido Popular pois empezou a recuar e polo menos xa pois promete solucionar o tema, cando ao principio xa se cerraban en banda e dicían que as mulleres de Verín tiñan que ir a realizar os seus partos a 100 km das súas vivendas. Nada máis, reiterar o apoio á moción e convidar os veciños a que protesten e participen, porque o que non protesta non acada nada. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Outeiro. Señora Castro. Boas tardes a todos. Señor Outeiro, a verdade é que me sorprende ver a fixación que ten vostede co Partido Popular, de verdade, é que é unha cousa tremenda. Miren, o Partido Popular do Grove, polo menos saben que nas últimas convocatorias que se fixeron por este tema estivamos presentes, estivemos apoiando lóxicamente, como non podía ser de outro xeito, aos veciños do Grove, e vai a por diante, antes de facer unha serie de matices que teño que facer, que o Partido Popular vai a apoiar esta moción tamén. Agora, o que non é xusto é que acusen vostedes a Xunta, neste caso, cando é un problema que saben vostedes que é generalizado de todo o país, porque basta tirar de hemeroteca e ver que este problema está pasando en distintas comunidades autónomas. Hai unha serie de puntos aquí que inclúen vostedes na moción, e se lles parece me vou a ir ao punto número 4. Exixirlle á Xunta de Galicia solucións reais aos déficits estruturais e de accesibilidade do centro de saúde actual e a construción inmediata dun novo centro de saúde en canto se teña disponibilidade de terreos para facelo. Home, eu penso que poñerlle o carro diante das vacas, non. É dicir, vostede, señor Cacabelos, tivo unha reunión co Conselleiro de Sanidade e o Conselleiro de Sanidade lle dixo que o que tiña que facer era poñer os terreos a disposición para construir ese centro de saúde. Entonces, acusar a Xunta de algo que non lle dá pé vostede a facer tampouco nos parece xusto. O que teñen que facer primeiro é facer o seu traballo e cederlles os terreos. Creo que en ningún momento se lle dixo que non se poñía a disposición a Xunta de Galicia para construir ese centro de saúde. Entonces, as cousas hai que decilas cando son xustas, protestar, pero neste caso non estamos moi de acordo que incluían este punto aquí, porque realmente están trasladando unha culpa que a Xunta non ten neste caso. Entonces, bueno, e despois, home, estamos de acordo en que hai listas de espera, estamos de acordo tamén en que estamos atravesando unha época difícil, como certos repuntes que ten por temas de gripes e todo eso, e nós o que fixemos, bueno, foi pedir un informe á Xunta, bueno, neste caso a EOXI, para ver un pouco como estaban desenrolándose a actividade no centro, non? E, bueno, de forma generalizada nos dicen que bueno, hai 3 vías de cubrir as baixas. Tamén nos comentan que de forma o que o índice de baixa temporal suele estar por encima do que a baixa normal, está nun 54%, sin entrar a valorar nos motivos que os poidan levar a darse de baixa. Pero estánse contemplando tres situacións para sustituir os profesionais. Outra cousa é que non sexan suficientes, e iso porque ahora lles vou a comentar, pero hai 3 vías na que a sustitución completa do profesional, pero como vostedes saben, xa se nos dixo que non hai suficientes profesionais nas listas de sustitución para cubrir todas esas ausencias. E polo cal se ten que ir a dúas vías, como é a prolongación da xornada
dun profesional que, ademais do seu traballo ordinario, de forma voluntaria, cubra unha vacante, tendo un horario menor que o habitual, e a chamada intersustitución, non? Na que son outros profesionais presentes no centro os que se fan cargo dos compañeiros, ou sea, dos pacientes dese compañeiro. Iso é o que se estivo tratando de facer. É certo que moitas veces hai que facer malabares, e é certo que, lóxicamente, a situación é real. A situación é que a xente vaise para a súa casa sen ser atendidos, e obviamente aí non podemos discutir. Ahora, o que sí é certo, e miren, lles vou a comentar un tema que vivín en maio. Resulta que estiven en Madrid por un viaxe e puxen Telemadrid, e resulta que había un programa destos que hai de ofertas laborais, e que a miña sorpresa que salía aí unha das ofertas, se convocan 145 plazas para médicos en la Xunta de Galicia. Digo, ostras, pois mira, están facendo a convocatoria. Entonces, decir que a Xunta non está facendo nada para eso, home, me parece aventurarse demasiado, sobre todo porque, ademais, señor Outeiro, vostede dice que mi madre, que isto nunca pasou na historia. Home, hai que lembrar que os 4.109.000 euros que teñen a disposición a Xunta para o tema dos Sergas é o maior que tivo na historia Galicia, e a cifra de traballadores que ten agora dos 38.000 euros tamén é o maior que tivo na historia. Entonces, non nos veñan dando clases de cousas que, cando vostedes gobernaban, nin siquiera tamén foron capaces de facelo. Dito isto, perdón, saben que recentemente, nestos días pasados, se fixo unha convocatoria para o MIR, que, por certo, vai por diante que tamén o Conselleiro de Sanidade tivo que reunirse co Goberno Central, co Ministro de Sanidade nese momento, para solicitar unha convocatoria específica de plazas de MIR. E, de feito, fai días que está salindo, se fixo estos últimos días, e Galicia está convocando 457 plazas para o MIR. Entón, decir que non se está facendo nada tampouco. Entonces, queríamos matizar esas cuestións. É certo que hai un problema, pero non solamente en Galicia, é generalizado en toda España. Non podemos tratar de facer demagoxia con este asunto, porque realmente é un tema serio, lóxicamente, e hai que prestarlle atención, e obviamente o Partido Popular do Grove non se vai a poñer en contra desta moción, porque é un tema que interesa realmente aos nosos veciños, e nós, neste caso, xa o demostramos no mandato anterior, e vamos a seguir demostrando neste mandato. Nada máis pola nosa parte. Moi ben, moitas gracias, señor Caneda. Vamos a ver. Dous puntos, non sei, 2 e 3, deixa ver aquí porque estou mirando. Sí, é un problema generalizado en toda España, máis en uns lugares que outros, e donde menos problemas hai, donde mellor se está tratando os profesionais. Eso podo asegurar, porque temos relación con outras comunidades, e vemos tamén en cales delas hai máis problemas para conseguir profesionais que en outras. Sobre o do punto 4, xa ben especificado, señora Castro, que cando teñamos disponibilidade dos terrenos. Por que o poñemos? Mais que nada porque todas as promesas que se nos fixeron non chegaron a nada, co cal hai que reiterala, porque se nos prometeu personal. Non sei se lembra cando tuvemos a reunión co xente de Oxi, que en canto en maio se acabaran de formar os especialistas, o problema prácticamente estaba rematado. Eu dixen naquel momento, non vai ser así. Pareceme que ao final quen tiña razón era eu. Co cal, se me prometen unha cousa e non se acaba cumplindo, o que pedía antes, agora volvo a pedilo outra vez, non vai a ser que nos esquezamos. Simplemente é un apunte sobre eso. Cando o problema é generalizado, tal como estamos falando, e vemos que é así, que hai problemas en moitas comunidades, e que hai que buscar solucións inmediatas, porque, tal como xa falamos, incluso personalmente, vostede e eu,
a solución de aumentar as plazas de mira é unha solución que nos vai a dar a medio plazo, digamos que unha certa solución que non vai ser completa, verémolo, porque tamén estamos falando moito da creación de plazas novas, pero non se está falando nada de canta xente se vai a jubilar nos próximos anos, e a xubilación nos próximos anos vai ser altísima. Eu teño unha gráfica que me pasou un compañeiro que hoxe en día está tamén nun sindicato, na que falaba que o déficit de médicos, por moito que se aumenten as plazas, vai seguir estando aí, e que ese déficit durante eses anos que se tarda en formar a un especialista, que pode ser de 4 a 5 anos, vai a facer que aínda se agrave máis a situación. Pero cando iso é así, o que nos ten que interesar ahora mismo, quizás é ser un pouco egoístas e interesarnos en situación de Galicia, porque para iso temos competencias. Entonces, se o que nos interesa é a situación de Galicia e non hai médicos para todos, o que temos é que tentar atraer para Galicia a mellor cantidade de médicos posibles para que os nosos veciños e para que todos os galegos estén atendidos. E o mellor a solución está en ofertar cousas que outros non ofertan. O sea, como se di vulgarmente moitas veces, o mellor hai que sacar a man do bolsillo e poñer cartos. E non andar como se anda na sanidade actual galega, a veces rateándolle 10 euros ao mes a algúns profesionais que antes se lle pagaba a unha empresa, por exemplo, para tererlle a comida 2 veces ao día, e en canto se lle tuvo que pagar o profesional, pagouselle só unha comida para aforrar 10 euros ao mes. Unha cousa é intentar xestionar, outra cousa é andar rateando. Si esa é a proposta que hai de administración de cartos, lóxicamente, o que non vamos a conseguir é que veñan profesionais de outras comunidades autónomas, nin de outros países, a atendernos a nós, porque tiñamos unha comunidade autónoma máis bonita. Nada máis. Señora Castro. Sí, un apunte que se me olvidou sobre o comentario que fixo o señor Outeiro. Me imagino que cando fala de privatización se refere ao tema dos concertos ou me equivoco? Señor Outeiro? Cando fala de privatización se refire ao tema dos... A todo. Privatizouse o servicio de comida, sí. Privatizouse todo. Vale, no, máis que nada porque a concertación cos centros privados leva facéndose dende hai décadas a través dos instrumentos legais dispoñibles. Isto é dun xeito complementario aos servicios prestados polo Servicio Galego de Saúde. Este procedimento de contratación vense realizando desde antes da transferencia das competencias en materia de sanidade á Comunidade de Galicia en tempos do Insalude e do extinto INP. Entón, a isto é unha forma máis de poder atender os pacientes que teñen esa necesidade. Señor Caneda, eu dentro do Partido Popular lle lanzo unha pregunta, vale? Díceme vostede que hai que volver a recordar o tema do centro de salud por se acaso. Bueno, pois o Partido Popular lanza aquí a pregunta e queremos que nos conteste: os terreos do centro de saúde para cando? Sí, eu, por ilusións, pois, bueno, pois vemos como a señora portavoz do PP, neste pleno, máis que a portavoz do PP, parece a portavoz do EOSI, daqui de Pontevedra, donde, como sempre, di que se está facendo todo o posible, que todo é maravilloso, pero a xente, por seguir sen atender, pois, índose para a casa sen atender, ou botando horas no centro de saúde, ou, pois, cunha sanidade en precario como é que é. Efectivamente, ela está citando legislación, pois claro que se vai modificando a legislación para que todas estas mermas e todas estas privatizacións ocurran. Só faltaría que a Consellería de Sanidade, pois, por forma delincuente, incumplir a lei, non? A lei que eles mesmos poñen en riba da mesa. E tamén me parece curioso que antes hasta citou o bipartito, como se a culpa de que a desatención da señora do Grove, pois, tivera algo que ver pois co bipartito, non? Eso é un mantra que repite o PP para todo e non sei a santo de que, porque
o único culpable do estado da sanidade actual no centro do Grove, pois é a Consellería de Sanidade do Partido Popular de Feixóo, que son os que levan gobernando da Xunta dende fai máis de 10 anos. Así que non nos veña con cousas raras e a situación é a que é e os culpables son os que son e os afectados, pois, somos todos os veciños ou todos os nosos enfermos. Por eso, reivindicar esa participación na manifestación e reivindicar que sigamos protestando hasta que se solucione o problema. Nada máis. Moitas gracias. Como facíame alusións e o que tuve unha reunión co Consello de Sanidade fun eu, aí cheguen a un principio de acordos co conselleiro. Primeiro, que iban a estudiar a situación da atención primaria, isto sigue igual ou peor, cada día temos menos, non se cubren as baixas. Segundo, respecto á construción do centro de saúde, comprometeuse a mandar ao xefe de servicio de proxectos dos Sergas para estudiar in situ a localización e empezar a facer un borrador de anteproxecto. Seguimos esperando a que ese técnico veña aquí ao Concello do Grove, nin apareceu. E isto xa foi en agosto, creo lembrar. E terceiro, se realmente existe esa vontade clara da Consellería de Sanidade de construir o Centro de Saúde do Grove, dígolle que os terrenos que están nas Touzas mañán mesmo os cedemos para que fagan eso, pero nin mandan técnicos, nin presentan orzamentos, nin falan absolutamente das necesidades que poda ter. Un centro de saúde non se fai así, porque si nós o que estamos pedindo desde fai anos, é o que fixo o goberno o bipartito de Touriño, que trouxo aquí a técnicos de sanidade e fixeron un anteproxecto, fixeron un proxecto de necesidades do futuro centro de saúde do Grove e de aí empezaron a iniciar o proceso para facer un proxecto. E unha vez feito eso, se trasladarían os terreos, pero que con esta consellería e con este goberno da Xunta levamos 10 anos sin saber absolutamente nada. Como lle acaba de dicir o meu compañeiro, nós esperamos que en 2 meses podamos traer a este pleno o pexón do Grove, e aí a Xunta xa non vai ter máis excusas. De aí, canto vai tardar a Consellería de Sanidade en facer o Centro de Saúde do Grove? A saber. Por qué? Porque para este 2020 xa non se contemplan o orzamento ningún para construir, nin tan siquiera para facer a redacción dun proxecto para o Centro de Saúde do Grove. Por lo tanto, xa a ver se po 21, e carai, e permítame a ironía, Feijóo queixase moito do AVE, e a ver se ven pa o Xacobeo do 21, e dígolle sinceramente que vai estar antes o AVE en Galicia que o Centro de Saúde no Grove. Xa non falo de Porto Deportivo, xa non falo de desdoblamento de vía rápida e de outras historias. Entonces, por aí no. E o conselleiro, o que sí me dixo naquela reunión é que ele iba a mandar ao xefe de servicio de proxectos dos Sergas para estudiar a localización, para estudiar o terreo de Touzas e facer a valoración, e ainda estamos esperando. Ese terreno non vai cambiar, vai a ser ese terreo, o do Centro de Saúde do Grove. Que se podía estar adiantando moitísimo traballo, todo, se podía estar feito xa todo o traballo para que no momento que o Concello de Grove lle traslade á Xunta o terreo, o podan licitar e poñer en marcha. Por certo, igual que se fixo co pabellón de deportes. Co pabellón de deportes, antes de poñerlo a disposición da Xunta de Galicia, se fixeron moitos estudios cos técnicos da Xunta de Galicia para valorar o terreo e para empezar a facer xa o proxecto do pabellón, e cando se acordou traspasar os terreos á Xunta de Galicia, xa tiña o proxecto do pabellón que se iba a facer, e foi licitable facelo. E entonces aí se axilizou moitísimo todo o trámite, pero claro, si estamos esperando, que para min, sinceramente, é excusa de mal pagador, estamos esperando a ter os terreos para empezar a valorar, podo pollerlle o exemplo de Caldas. Caldas ofreceulle 6 terreos aos Sergas, 6, para a construción dun centro de saúde, e ningún lle vale a día de hoxe. Vontade parece que non hai moita. Vontade de facer centros de saúde parece que non hai moitos. Entonces, sinceramente, que
se pode facer un traballo previo antes da cesión dos terrenos, creo que todos podemos estar de acordo, porque o terreno non é un terreno imaginario. O terreno está localizado, o terreo está delimitado, o terreo ten un plan especial aprobado e, polo tanto, o terreo se pode xa facer os traballos previos de topografía para empezar xa a ubicar e a facer traballos de ubicación dun centro de saúde. O que hai que ter é vontade política para facelo. E iso é o que nós creo que estamos reclamando principalmente, que non hai na Consellería de Sanidade vontade política ninguna para dar pasos para construir o centro de saúde do Grove. E iso é o gran problema que estamos tendo. Vou a ceder un turno máis de intervención, finalizará o señor Caneda como promotor desta moción e procederemos a votar a moción. Por lo tanto, solicito brevedade ás dúas intervencións. Señor... Bueno, iba ya a comentar que a exposición da moción a facía o señor Caneda, que non aproveitase vostede para lanzar outro mitin dos seus como habitúa, é dicir, unha cousa que conteste por alusións, outra cousa que vote media tarde falando. Tema rapidísimo. Dice que vostede, o sea, que non está contemplado no presuposto. Pode ser que non este contemplado no presuposto, pero como vostede sabe, os presupostos pódense cambiar e pódense mover e pódense desviar partidas e esas cousas que vostedes tamén acostuman a facer. Entonces, por que non facemos unha cousa? É dicir, presumamos de que xa temos todo arreglado para que se poida construir ese centro de saúde e despois exixamos o que teñamos que exixir. O Partido Popular vai a estar ao seu lado para exixir eso. Non se preocupe, porque somos os primeiros interesados tamén en que eso se construya, porque somos conscientes das carencias que teñen o actual centro de saúde. Simplemente quería deixar constar eso. E non aproveiten para, señor Outeiro, para decir que o Partido Popular está en contra dos veciños e faga comentarios, cando eu desde un primeiro momento fixen a mención de que o Partido Popular iba a estar ao lado dos veciños cando era necesario para atender precisamente as súas necesidades. Gracias. Gracias, señor Caneda, rematamos. Vale. Primeiro, non son capaz de agradecer a todos os partidos a aprobación da moción antes de recordar algo sobre esa época do bipartito, a que vostedes tamén culpan da situación actual. Señora Castro, na época do bipartito foi cando se fixeron as primeiras oposicións para estabilizar plazas na sanidade galega despois de, creo recordar, máis de 13 anos. Neses 13 anos tiñan emigrado, sobre todo para Portugal, máis de 800 compañeiros. Con esas oposicións consegueuse que moitos desa xente que non tiña unha estabilidade no traballo volvesen outra vez para aquí. Co calome, culpar ao bipartito da situación actual cando, despois de épocas de anos e anos e anos de inestabilidade, por fin se sacaron as oposicións, creo que todos pedíamos na sanidade galega. De feito, fun eu un dos que voltou de Portugal para aquí. E por eso teño tanta constancia, por eso me doi oír eso, pareceme un pouquiño fuerte demais. Ben, só quero deixar claro eso. Por último, eso, agradecer a todos os partidos que vayan a aprobar esta moción, porque creo que é algo que é de xusticia pedir para o Grove. De acordo? Moi ben, moitas gracias. Procedemos entonces á votación da moción do PSDG-PSOE para a exigencia de melloras na atención primaria e estruturais do Centro de Saúde do Grove e de apoio á convocatoria da plataforma SOS. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 6, expediente 136/2020, delegación na Xunta de Goberno Local da atribución de licitación de postos vacantes no mercado municipal. Señor secretario. Gracias. Dase conta do ditame da Comisión Informativa Xeral desenvolvida o 21 de xaneiro de 2020, polo que se adoptou o seguinte acordo. Fora do día, acordouse incluir a proposta da Consellería de Mercado seguinte: o artigo 8 do vixente Regulamento de Mercado Municipal do Concello do Grove, publicado no Boletín Oficial da Provincia de 21 de maio de 2013, establece o órgano competente para outorgar todas as concesións e autorizacións por un período inferior a 4 anos e a alcaldía e por un período superior ao pleno, que poderá delegar esta competencia na alcaldía ou xunta de goberno para os efeitos de dotar da agilidade o procedimento de adxudicación,
ante as reiteradas vacantes que se producen nos postos e bancadas do mercado e necesidade de contar cun procedimento áxil que permita a súa cobertura. Sendo o procedimento de adxudicación regrado, resulta conveniente facer uso da facultade de delegación da atribución plenaria nesta clase de licitacións na Xunta de Goberno Local. Polo motivo, propoño a adopción sen acordo. Primeiro, delegar na Xunta de Goberno Local, de conformidade co disposto nos artigos 22.4 e 47.2 da Lei 7.1975 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, a competencia para outorgar as concesións administrativas e autorizacións por prazo superior a 4 anos para a explotación de servizos en postos de fixos e bancadas do mercado municipal. Segundo, as atribucións delegadas deberán exercerse pola Xunta de Goberno Local nas condicións e dentro dos límites desta delegación sen que sexan susceptibles de ser delegadas en ningún outro órgano. No texto dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local en virtude desta delegación, farase constar de xeito expreso tal circunstancia mediante inclusión na parte expositiva da indicación de que os correspondentes acordos adoptanse por delegación do Pleno da Corporación, con indicación da data do presente acordo. Os acordos que se adoten por delegación entenderánse editados polo Pleno do Concello como titular da competencia orixinaria, ao cal se deberá manter informado mediante a remisión dos borradores das actas da Xunta de Goberno Local a todos os concelleiros da Corporación e serán evidentemente executivos. Terceiro, de conformidade co disposto no artigo 51, apartado segundo do ROF, estas delegacións terán efectos desde o día seguinte ou a adopción deste acordo, sen prexuízo da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia, terán carácter indefinido sen prexuízo da potestade de vocación polo Pleno. Cuarto, comunicar o presente acordo aos diferentes departamentos municipais para o seu coñecemento e efecto, significándolles que agás casos de urxencia con carácter previo a súa inclusión na orde do día, os asuntos que deban someterse a Xunta de Goberno Local como consecuencia desta delegación deben ser previamente dictaminados pola Comisión Informativa competente na materia co obxecto de cumprimento o disposto no artigo 123 do ROF. Quinto, publicar este acordo no Boletín Oficial da Provincia e no portal de transparencia. Despois de someter a proposta a consideración da Xunta de Goberno da Comisión Informativa Xeral, esta ditaminou favorablemente por unanimidade dos seus membros presentes. Moitas gracias. Moitas gracias. Esta cuestión, esta delegación na Xunta de Goberno da licitación dos postos vacantes do mercado municipal principalmente busca axilizar e ser máis eficaces no procedimento desta licitación. Acordo, por certo, que xa se había tomado no mandato anterior a proposta da unha moción que non lembrar de Esquerda Unida ou polo menos unha proposta que había feito Esquerda Unida en aquel momento, e agora se trata para este mandato volver a renovar esta delegación. Por eso é cuestión de pleno e traémolo hoxe aquí para a súa votación. Non sei se ten algunha intervención que facer, se non procedemos á súa votación. Señor Otero. Simplemente que estaba pensando por que se renovaba, que acaba de dicirlo agora, pero como punto 3 pon que será de carácter indefinido, non entendo, o sea, renovase cada mandato, Cada mandato debe ser renovar porque se fixe un acordo xeral unha vez feita a sesión constitutiva, fixense unhas delegacións xenéricas no pleno, entón por maior seguridade xurídica entendemos que é máis correcto volver a facer a renovación. Moi ben, pois entonces procedemos á súa votación. Punto número 6, expediente 136/2020, delegación á Xunta de Goberno Local da atribución de licitación dos postos vacantes no mercado municipal. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Xa me falla a memoria porque a neurona hoxe non a teño moi habilitada, pero levamos 3 de 3, ou sea, 4 de 4. Bueno, pois iso é algo excepcional. Punto número 7, mocións de urxencia. Temos unha moción presentada polo Partido Popular, o Grupo Popular, que ten unha moción de urxencia que ten como título instar ao Goberno a aboar a débeda pendente de Galicia. Foi presentada esta mañán e, como temos falado entre todos nós, ben de urxencia, procede, en primeiro lugar, votar a urxencia para incorporar a orde do día e, se así fose, debatila. Polo tanto, primeiramente, votamos a urxencia da mesma e, se se incorpora a orde do día, pois procedemos ao seu debate. Así, pois, votos a favor da urxencia, queda aprobada por unanimidade, se incorpora a orde do día e, polo tanto, cedo a palabra á voceira do Partido Popular para a defensa da moción. Moitas gracias. Moción do Grupo Municipal Popular para instar o Goberno a aboar a débeda pendente a Galicia.
O Grupo Municipal Popular no Concello do Grove, con arreglo ao disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, desexa elevar ao Pleno Municipal a seguinte proposta de moción, coa exposición de motivos. A día de hoxe, o Goberno Central segue a reter a liquidación dunha mensualidade do IBE de 2017, 200 millóns, e négase a pagar os incentivos que lle corresponden a Galicia polo bo desempeño fiscal nos anos 2017 e 2018, 170 millóns de euros. En declaracións realizadas o día 21 de xaneiro deste ano 2020, tras a reunión do Consello de Ministros, a ministra de Facenda e portavoz do Goberno alegou que era unha cuestión que tocaba en el año 2019 e que ya se perdió esa oportunidade de poder resarcir, culpando aos partidos políticos que non aprobaron o proxecto de presupostos xerais do Estado. Esta explicación non só carece de fundamento xurídico algún, senón que supón romper o compromiso que a propia ministra asumiu persoalmente en agosto do 2018 e que levou a Xunta de Galicia a prever esos ingresos nos seus orzamentos. O Goberno Central debe adoptar unha solución urxente para transferir estes recursos que lle corresponden aos galegos. No caso do IBE, son cartos de todos os galegos, que o Goberno xa recaudou, que o Goberno ten no seu poder e que se nega a transferirnos. Existe un problema global, o do IBE, que é común para todas as comunidades autónomas, deputacións provinciais e entidades locais, e que demanda unha solución común. As comunidades están en emerxencia financiera e estes recursos destinarase á prestación de servicios públicos esenciais. É evidente que se non chegan estes recursos, as comunidades terán que endebedarse e retrasar os pagamentos. Existe outro problema específico para Galicia, que se fixo acreedora de cobrar os incentivos fiscais polo seu cumprimento de todas as regras fiscais tanto no ano 2017 como no ano 2018, que ten que ter unha solución específica para a nosa comunidade. O impacto económico desta decisión do Goberno Central afecta directamente ao sistema de financiamento autonómico, pero tamén pode supor unha perda de recursos para os veciños do noso concello, polo que esta corporación non pode permanecer allea a esta reivindicación. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello do Grove presenta a seguinte proposta de acordos. Punto número 1. Declarar o apoio deste Concello á reivindicación da Xunta de Galicia ante o Goberno de España para que ingrese as contías do imposto sobre o valor engadido, IBE, non liquidadas correspondentes ao exercicio 2017 como consecuencia da implantación do Sistema de Información Inmediata. Punto número 2. Declarar o apoio deste Concello á reivindicación da Xunta de Galicia ante o Goberno de España dunha convocatoria urxente do Consello de Política Fiscal e Financiera cunha orde do día que inclúa un punto específico para abordar a aprobación a Galicia dos incentivos polo seu bo desempeño fiscal nos anos 2017 e 2018. E de punto número 3, dar traslado destes acordos ao Goberno de España, á Xunta de Galicia e aos grupos parlamentarios do Congreso dos Deputados e do Parlamento de Galicia. Perdón. Bueno, como vostedes saben, é un tema que xa ven nos últimos semanas dando bastante que falar. Aquí temos, tirando de hemeroteca, temos unha nota de prensa desde agosto na que dice: Hacienda se compromete a devolver los 200 millones de IVA retenidos a Galicia. Home, nos pensamos que as cousas non se fan deste xeito. Lóxicamente, os cartos que lle corresponden aos galegos pois teñen que ser para os galegos. Non pode o Goberno Central coller e tomar a decisión arbitraria de agora sí, agora non. É dicir, estamos falando de que son cartos que lle corresponden, neste caso, a Xunta de Galicia. En agosto do 2018 foi precisamente cando o presidente da Xunta de Galicia lle advertiu a ministra de Hacienda do Goberno de España do impacto que sobre o sistema de financiamento autonómico tería ese cambio normativo da xestión do IBI a través do chamado suministro inmediato de información e para reducir o fraude e facilitar o cumprimento das obrigas tributarias polas empresas. A implantación deste sistema implicou a non inclusión da recaudación
dun mes no ano 2017 no exercicio, polo que a Xunta recibiu a cantidade correspondente a 11 meses de recaudación en lugar de a 12 como prevé o que é a Lei Orgánica de Financiamento das Comunidades Autónomas. A ministra comprometeuse naquel momento a atopar unha solución a este problema burocrático, o cal levou a Xunta de Galicia precisamente a prever nos presupostos nos orzamentos para o ano 2019 ese custe. 16 meses despois daquel compromiso, a Comunidade Autónoma de Galicia segue sin recibir os 200 millóns de euros que se lle deben pola recaudación do IBI de decembro do 2017. Entón, esperamos que neste caso todos os partidos se poñan a favor precisamente para defender os dereitos dos galegos e apoien esta moción. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Otero. Bueno, en Esquerda Unida anunciar que vamos a apoiar a moción. Lógicamente, os cartos que pertencen aos galegos teñen que ser dos galegos, pero recordar que isto tamén é consecuencia das políticas do PP, do señor Montoro, desa medida que tomou no 2017 e no 2019 non se pudo pagar por non haber orzamentos. Certo é que non son moi correctas as declaracións da ministra, que realmente hai que buscar unha solución e devolver eses cartos a quen lle pertence. Non só a Galicia a que está afectada, hai moitas máis comunidades, e sería de recibo que tuveran eses cartos no seu poder porque lle pertence. Nada máis por agora. Gracias. Moitas gracias, señor Outeiro. Ben, desde o BNG dicir que o PP segue a utilizar esta cuestión como se fose un partido completamente alleo ao debate que non tivese responsabilidade sobre a situación actual, cando a realidade é ben distinta. Por exemplo, compre lembrar que a citada reforma do IBE fixoa o goberno Rajoy, e o actual sistema de financiamento lesivo para os intereses galegos, por exemplo, a infravalorar do reparto o peso que ten o avellentamento e dispersión da poboación en Galiza, e teñen a dotación dos servizos públicos que nos tocan. Non só foi asignado esta por Núñez Feijóo, senón que debera ter sido revisado xa no ano 2014, e foi el e o Partido Popular de Madrid que bloquearon sucesivamente a apertura dese debate. Así mesmo, respecto dos incentivos por cumpridores, que sempre se sae aquí a dicir que desde o PP, efectivamente, foi dos que aplicou máis austeridade e causou máis sofrimento na poboación, pois da norma de déficit, desde o BNG advertimos xa desde o primeiro momento que iso era só unha manobra de distracción do Partido Popular para autoesculparse por ter sido os campeóns de austeridade, cando ao mesmo tempo xa o goberno Rajoy parecía permeable a aplicar unha quita ás comunidades que incumprían o déficit, a aplicar recortes moito menores dos que puxo en marcha Feijóo en Galicia. O resultado é que esas contías que se reclaman nin serían sequera suficientes para compensar os recortes nin acaban de chegar. Pensemos, ligando o punto anterior que debatimos aquí, que, por exemplo, na atención primaria ten hoxe 148 millóns de euros menos de que cando Feijóo chegou ao goberno da Xunta. Desde o BNG levamos meses reclamando que a Xunta deixe de facer o ridículo, enviando cartas ou pedindo reunións do Consello de Política Fiscal e Financeira e negocie directamente co Estado, porque que é? Que el un presidente da Xunta non pode reunirse con un presidente do Estado de ti a ti, ten que metelo aí, non vamos a que se cree un consello e que noso puntiño aparezca aí, que somos aí os... Non, hai que pedir reunións de ti a ti, pois co presidente do goberno para solucionar estes temas tan acuciantes para o noso país. E active a vía xudicial para reclamar o que nos debe. No entanto, o Partido Popular votou en contra desta iniciativa no Parlamento, porque no fondo non está interesado en defender os intereses dos galegos e das galegas, senón que supedita a súa acción política aos intereses do PP en Madrid, utilizando este tema exclusivamente de forma mediática e de xogo político. Unha vez máis, esta situación demostra dúas cuestións relevantes: que o PP e o PSOE obedecen os intereses das súas direccións en lugar dos intereses dos galegos e das galegas, cun comportamento bastante similar. Se tiramos de hemeroteca respecto do que acontece coas entregas á conta, podemos ver que no seu día Montoro, que é o que foi ministro do PP, fixo unha chantaxe similar e era criticado por Montero. Que curioso, non? Que é tan similar o PP e o PSOE que hasta só cambian unha letra nos ministros. Pois Montoro e Montero, pois que despois é a ministra do PSOE,
pois chantaxeou tamén as comunidades para intentar que se conformaran o goberno e que se aprobara o orzamento. E chegamos a este punto por falta de soberanía política e financeira, de xestionarmos nós mesmos os nosos impostos, como fan, por exemplo, Euskadi ou Navarra, non teríamos este problema. Polo tanto, demostran, ademais, que unha facenda galega propia, a través dun modelo de concerto económico, como defende o BNG, sería ótimo, porque impediría chantaxes por parte do Goberno Central. Así que, polo tanto, presentamos a seguinte emenda a este acordo, que é un punto máis, que sería instar a Xunta de Galiza a iniciar no menor prazo a vía xudicial en reclamación das cantidades adevedadas por parte do Goberno Central, e 2, demandar a derogación da normativa sobre a estabilidade financeira, así como da reforma constitucional de 2011, que a sustenta, que afoga a capacidade investidora e de mellora dos servizos públicos da Administración galega e dos concellos, así como a inmediata negociación dun modelo de relación económica que corrixa o infrafinanzamento dos servizos públicos galegos, nomeadamente a sanidade. Nada máis. Desde o Grupo Municipal Socialista anunciamos a espera tamén de que se faga con a emenda que acaba de propoñer o voceiro do Grupo do Bloque Nacionalista Galego, anunciamos a abstención a esta moción por unha razón. Non temos ahora mismo criterios e capacidade para optar por votar a favor ou votar en contra. Entendemos que isto deriva de unhas cuestións técnicas de execucións de presupostos ou de orzamentos, tal como temos entendido, plazos que se ten establecidos para o pago destas débedas que se ten adquirido xa desde o exercicio 2017 e que como data límite parece ser que era o 2019 e non ter aprobado o orzamento dese ano o presuposto do Estado, pois non se pudo facer o pago. Parece, e falo sempre en condicional porque non temos estes datos, que hai unha serie de informes xurídicos que argumentarían e que motivarían e, polo tanto, avalarían a decisión que acaba de tomar o goberno, pero non é menos certo que nós, como responsables políticos, goberno a día de hoxe no Concello, polo tanto, nunha administración, neste caso local, si somos partidarios de que as débedas sempre hai que pagalas. Pero certo é que as débedas, e na maioría dos casos, teñen uns tempos e, sobre todo, están os exercicios para poder pagalas. No mismo orzamento municipal hai moitas débedas que, por diferentes causas ou razóns, non se teñen computado, contabilizado, polo tanto, ordenado o pago no exercicio natural e que se trasladan a outros exercicios. Nós, desde o Goberno do Concello do Grove, confiamos que a través da negociación, non somos partidarios da vía xudicial, desde a negociación se ten que buscar unha solución, porque non solamente afecta a Galicia, sino que afecta a todas as comunidades autónomas, pero tamén aproveito a ocasión para poñer en riba da mesa o problema da financiación local. Si é certo que estamos todos demandando un novo modelo de financiación autonómico, non é menos certo que desde o Grove e cada vez máis concellos nos unimos e sumamos para reclamar unha financiación da administración local. E que, desde logo, tal como reclama a Xunta de Galicia o Estado, nós tamén lle reclamamos a Xunta de Galicia que pague en tempo e forma as débedas que ten con as administracións locais e, no noso caso, o Concello do Grove. Hai moitas subvencións de gasto corrente ou de inversións que temos hasta 9 e 10 meses para cobralas unha vez xustificadas, o que nos supón verdadeiras roturas de tesorería no Concello do Grove, nos xenera problemas importantes. Curiosamente, os maiores debedores de pagamento do Concello do Grove son as administracións. Diputación de Pontevedra, menos porque paga antes, e principalmente Xunta de Galicia. Por lo tanto, eu aproveito a ocasión para poñer en riba da mesa esta cuestión que sería moi importante tamén debatir. Os concellos tamén necesitamos que as outras administracións nos paguen en tempo e forma. E non é agora, que xa me adianto, conocendo un pouco o goberno da Xunta de Galicia, que esa capacidade que ten o seu presidente Núñez Feijóo de sempre botar balóns fora, ou para o Estado, ou para os concellos, pero non é agora porque se lle deban estes cartos, é que xa fai moitos anos que a Xunta de Galicia é mal pagadora coas administracións locais. E falando de financiación, non estaría de máis que entre todos, e aproveitando
esta situación, imagínome que a negociación que se vai abrir, pois pensemos no local e na administración local, porque o resumen é claro, dentro dos ingresos que conforman o orzamento do Concello do Grove, a participación en ingresos do Estado, o que nos ven de Madrid son 2.100.000 euros cada ano, máis menos, falo en números redondos, o que nos ven na Diputación de xeito directo a través do Plan Concello son 700.000 euros, pero o que nos ven polo Fondo de Cooperación da Xunta de Galicia son 400.000. 2.100.000, 700.000 Diputación, 400.000 Xunta de Galicia. Nos parece algo moi pouco equitativo e desde logo creemos que a Xunta de Galicia tamén tiña que cambiar o modelo de financiación dos concellos. Insisto, consideramos que esta é unha cuestión que, como ben decía o voceiro do BNG, ben derivada da aprobación da famosa Lei Montoro 2017, das bases de execución de como se contabilizan e, polo tanto, como se recoñecen as débedas e como se pagan, e para iso estableceron unha serie de prazos que agora se sobrepasaron. En calquer caso, imagíname que negociando se ten que chegar a unha solución, porque si é certo, e aí non vamos a discutir, todos sabemos que cando nos toca gobernar, a política sin orzamento, sin presupostos, non é nada. Outra cousa é que tipo de política se fai cando se teñen os orzamentos. Por iso, o noso posicionamento hoxe en esta moción vai a ser a abstención, principalmente porque creemos que é un tema máis técnico que outra cousa e que, en calquer caso, se ten que buscar unha solución co orzamento de 2020. De aí o noso posicionamento. Vamos a esperar tamén que resolve, en este caso, o grupo oponente desta moción sobre a emenda presentada polo BNG. Señora Castro. Señor alcalde, vostede que mezcla churras con merinas, isto de allos con bojallos, é que é a súa especialidade. O sea, é que estamos falando dunha moción e me salta con un tema que, bueno, ten algo que ver, pero, home, que non o utilice como argumentario cando non, se non ten argumentos, pois ciñase e faga máis reducida a súa intervención, pero que vostede diga que o presidente da Xunta de Galicia bota balóns fora cando vostede é un especialista en lanzalos, o sea, non veña, por favor, dando clases precisamente deso, porque bueno, vostede é o típico exemplo de botarlle a culpa a todo Dios e vostede nunca ten a culpa. É que, vamos, me alucina. E co tema das subvencións tardan en pagarse. Pode ser que tarden en pagarse, pero tamén o que hai que facer exercicio de autocrítica, que sempre lle digo, é facer un autoanálise, e o mellor habría que tamén saber por que se perden tantas subvencións, porque a vostedes non lles dá tempo a xustificalas ou directamente non as executan, porque daí sí que temos unha chea de exemplos que podemos citar, si quere, pero bueno, como lle digo, como non é obxecto desta moción, non me vou a estender máis dese tema. Señor Outeiro, reunión de ti a ti co presidente do goberno. Home, eu penso que unha ministra ten a entidade suficiente e tan relevante como para tomar decisións deste calibre, non? Home, decir que non houbo reunións co goberno central cando precisamente o presidente da Xunta se reuniu coa ministra. Bueno, e vostede que é tan especialista en leis, me sorprende que non se dese conta de que hai unha disposición adicional na Lei 6/2018 do 3 de xullo de Presupostos Xerais do Estado, na que precisamente establece ou regula a posibilidade de que o Goberno de España puidera aprobar, previo informe da Autoridade Independente da Responsabilidade Fiscal e Financeira e do Consello de Política Fiscal e Financeira, precisamente este tema que estamos debatindo. É dicir, hai unha disposición pola cual se podía aprobar. É que, por desgracia, o que o goberno central leva 17 meses sen convocar ese Consello de Política Fiscal.
E a verdade é que é un feito gravísimo e sen precedentes que ademais supón incumprir a legalidade, porque este Consello tense que reunir como mínimo 2 veces ao ano e leva sen facelo desde agosto de 2018. Entón, bueno, lembramos que son cartos de todos os galegos. Con respecto ás emendas que presenta, pois non as vamos a admitir, e lle explico por qué. Porque, bueno, podíamos admitir a primeira dos trámites xudiciais, eso podemos facelo, aínda que tampouco estamos moi pola labor, porque realmente é un tema que se ten que solucionar primeiro pola vía do diálogo, pero bueno, si quere, esa a podemos incluir. A outra, penso que ten o carácter suficiente como para que vostedes fagan unha moción, e lle animo a presentala no próximo pleno, pero non mezclemos temas. Entón, si quere, lle emitimos o primeiro punto, pero o outro non entendemos que sexa obxecto desta moción. Señor Outeiro. Ben, si ademais vostede acaba de dicir que o Goberno está incumplindo a lei por non convocar o Consello de Política Fiscal, pois máis razón para acudir á vía xudicial, porque, efectivamente, como vostede citou aí, pois está habendo un incumplimento manifesto. Por lo tanto, vale, pois se nos admite a primeira emenda, pois estaremos dispostos a votar a favor da moción. Pois si pode citar textualmente para que o Sí. secretario recolla Entón, eu que pediría era unha aclaración de que realmente que é o que vamos a votar, non? Cal é... Pois sí, por eso é o mellor que repito. Entendo que os tres acordos, máis esa... E esa cal é? De instar a Xunta de Galicia a iniciar no menor prazo a vía judicial de reclamación das cantidades heredadas por parte do Goberno Central. Que si devolven os cartos, pois eso retírase. Eso como todas as... cando alguén negocia, pois ten que ter unha amplitude de armas para poder presionar. Entón, que fan o pago? Pois automáticamente se retira e non ten efecto tal, pero ter xa esa arma preparada, porque, como se citou aquí, pois o Goberno do Estado está incumplindo con Galicia e está incumplindo a lei. Entón, como forma de defender os nosos intereses e os nosos cartos, pois acudir tamén á vía judicial. Moi ben, pois desde o Grupo Municipal Socialista entonces anunciamos o noso voto en contra, porque a vía judicial sí que non vamos a aceptar. Se entendemos que esta é unha cuestión política e hai que negociar políticamente, nós defendemos a política. Si xa está a vía judicial, que vaya pola vía judicial e xa dirán os xueces se realmente se está incumplindo ou non a lei, cuestión que, como eu decía anteriormente, poñemos en duda. Por lo tanto, si se incorpora esta emenda, e tal como se ten dito se vai incorporar, anunciamos que votamos en contra. Por lo tanto, procedemos a votación da moción con a incorporación desta emenda do Bloque Nacionalista Galego. Sí. Vamos a proceder entonces á votación con os tres puntos presentados polo Partido Popular e o punto que se acaba de incorporar por o Bloque Nacionalista Galego de que se acuda a vía xudicial para reclamar o cobro desta débeda. Votos a favor da moción? Abstencións? En contra? Queda rexeitada. Pasamos agora a rogos e preguntas. Solicito pidan a palabra para facer rogos e preguntas que os teñan, señor Outeiro. Perdón, señor Outeiro. Vamos a ver, comunícanos uns veciños do Sineiro que tiña un compromiso con eles dende a campaña electoral na que se propoñía solucionar o problema da tubaxe de abastecemento de auga que polo visto había 35.000 euros xa disponibles para elo. Creo que hai casi 2 meses achegouse a Concelleira de Obras e máis o responsable de augas para revisar que catalogaron que estaba en un estado caótico esa tubaxe, pero non saben nada de se vai a reparar ou non reparar.
queríamos saber en que estado está esa situación. Queríamos saber cando se vai a convocar o Consello Local de Deportes para renovar a renovación dos membros. Xa van alá 6-7 meses de mandato e ainda non se renovaron os membros do Consello Local de Deportes. Entonces gostaríamos saber cando vai a ser esa convocatoria. Cal é o motivo do retraso nas obras de Alexandre Bóveda, e como vai quedar finalmente o sentido, porque agora por visto iba a ser o sentido de dirección a Terra de Porto, agora parece que xa verá usted doble sentido, imagino que polo de Conchases, pero tampouco non se me os fijo cal vai a ser o sentido desa rúa cando finalicen as obras, cando seja o momento. Gostaríamos saber que pasa co PEMUS. Non volvemos a ter unha xuntanza dende a última mesa, aquela reunión que hubo, e quedáramos en facer mesa de traballo. Pero que ademais, eu pedira o informe negativo de subsanación de erros que mandou a Diputación, pedimos documento para constatar eses erros ou esas puntualizacións que facía a Diputación a principio de novembro do ano pasado. Díxoseme que mandóseme un correo en nome da concelleira que se estaba correxindo, que xa me pasaban en breve, o sea, nos días venideiros, principio de novembro, estamos a finais de xaneiro. Volvín a pedilo hai, creo que unha semana ou 2 semanas. Sigo sin ter o documento do PEMUS, sigo sin poder revisalo, seguimos sin ter reunións, o sea, seguimos sin nada. Ni sequera a resposta desta vez, polo menos. Cal é a situación que se atopa ahora mesmo a Policía Local ou a plantilla da Policía Local? Como quedaron esas xuntanzas sindicais? Gostaríamos ter unha xuntanza concreta sobre ese tema, cando poida o concelleiro, o alcalde, que sea preciso para trasladarnos toda esa información, pois agradeceríamos que nos avisaron. Outro día, a raíz das inundacións, falábase do plan de inundacións do Concello do Grove. Eu quero recordar que fora pleno en febreiro do 2017 e a instancia do Concello do BNG que atopara varios erros fora retirado da orden do día, a petición tamén do resto dos grupos municipais, por recomendacións dos secretarios, según figura na ata do pleno. Non recordo que volvera outra vez a pleno, entón non sei se realmente temos un plan de inundación, se aprobou por outro lado, se directamente nas xuntas, se pasaron... O sea, seguimos sin plan de inundacións, polo que me preveo. E, por último, por a miña parte, sobre o Pexón. Non entendo por que non se nos trasladou a documentación aos concelleiros. Tras revisar, creo que non está completa na web, porque falta o catálogo de patrimonio, creo que non está actualizado, cando era un dos problemas para leválo adiante. Creo que o mapa xeral de ordenación tampouco é o correcto, porque revisando planos vese que non está os mesmos delimitacións no plano, está o mesmo que no anterior. O 13 de xaneiro eu pedín unha xuntanza por rexistro para tratar os cambios do plan xeral, cando anunciou que se iba a aprobar en pleno en febreiro, no principio de xaneiro dixo eso, e pedín unha reunión para constatar eso e para coñecer en que situación quedaba o plan xeral coa sentenza dos núcleos costeiros que non sabe, que unha vez lle falei a vostede de forma informal, saber se se incorpora dentro das normas urbanísticas esas sentencias, se quedan salvaguardados os veciños que se topan fora da línea de costas en situación legal según a sentenza, pero que no Pexón non se lle contempla. Entón, tras estudiar un pouco os planos, o que me dou tempo estes días, vexo que hai moitos cambios no casco urbano, moitísimos máis na zona rural, amplitud de núcleo rural, tanto tradicional como común, eliminación de outras partes do núcleo. Entón, gustaríanos, que nos parece unha falta de respeto que os concelleiros que representamos aos veciños e que temos que votar ese plan xeral, nos teñamos que buscalo na web e non teñamos información xuntanzas para que se nos diga a que foi debido eses cambios, por que se fixeron, que lóxicamente estarán avalados, pero queremos coñecelos co equipo redactor. Entón, reiteramos a petición desa reunión para tratar este asunto. Nada máis. Moi ben, gracias, señor Domínguez. Sí, boas tardes. Veciñas do Carreiro trasladannos queixas da falta de lumeado público na zona próxima á Igrexa de San Vicente.
Xa o teñen solicitado varias veces no Concello sen ter resposta e creemos que ese tramo aínda pertence á Deputación, así que agardamos lle fagan chegar as peticións. Queremos saber que pasa coas obras destinadas ao edificio de Vellos Tempos en Reboredo, que estaba programada para o 2019 e a estas alturas non hai nada máis que un terreo cheo de maleza que provoca bastantes trastornos aos terreos dos veciños lindantes. Tamén queremos saber que está a pasar co alumeado público, xa que nos chegan queixas de veciñas da zona de Balea e incluso do casco urbano de que rúas como Luis Seoane, Callo Escura, Luis Casais, entre outras moitas, están a ter as farolas encendidas ás 4 da tarde e de noite completamente apagadas co perigo que eso conleva. Cheganos queixas de que no colexio de Rosalía se teñen acumuladas bastantes bolsas de basura durante varios días. Sabemos que por mor das obras desa rúa e de Conchase se retiraron os contedores e que o Concello se comprometeu a pasar a recoller a basura todos os días e non se está facendo. Alegrámonos de que por fin se decidan a facer unha campaña de recollida de excrementos dos cans, xa que a situación na que se atopa o Grove neste ámbito nos últimos anos parecenos bastante grave. A pena é que só temos visto esta campaña na web do Concello e outro día na prensa e botamos en falta máis difusión, por exemplo, nas redes sociais ou algo de cartelería pola vila. No mes de novembro advertimos da necesidade de ter limpas as arquetas e sumidoiros ante a previsión de choivas e temporais. E hai un par de semanas vimos como as intensas choivas que caíron sacaron á luz que esta limpeza non se tiña feito. Pedimos unha vez máis que se proceda a realizar este traballo. E por último queremos saber o motivo do retraso das obras do ascensor da Casa da Cultura, que leva máis de 3 meses pechado ao público. E incluso perigaron as actividades programadas para o Nadal. Sabemos que temos outra biblioteca en San Vicente, a cal funciona moi ben, pero non entendemos por que non se ten habilitado un espazo de estudo como se fixo ano pasado. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí. Nós tamén temos varias cuestións, algunhas xa mencionadas polos compañeiros, como é o tema das novas incorporacións para a policía local, porque que previsión hai e si tamén que si teñen previsto ou teñen xa un plan sobre cando van a ser as novas xubilacións que vai haber, porque é algo matemático que se sabe con bastante antelación, e como se van a cubrir eses postos e como se vai a reforzar ese corpo para que dunha vez funcione como se merece este Concello. Tamén, si hai prevista, porque xa non me lembro cando foi a última reunión do Pexón, debe de estar, pasaría un ano xa, polo menos, que tivemos aquela reunión aí na sala de abaixo, e, pois, nos gustaría que en vez de enterarnos pola prensa, pois nos enteráramos pois polo goberno, pois as modificacións que se operaron no Pexón e pois eses novos planos e esas e esa previsión que hai para a súa aprobación. Tamén queríamos coñecer a situación da Escola Unitaria do Monte da Vila, que deixou de ter actividade de escola unitaria e hai unha moción deste pleno para convertila en Casa da Xuventude, e vemos como o tempo pasa e non hai ningunha novedade ao respecto. Veciños de Virxen das Mareas se queixan da presenza de malas ervas e verdín en moitas zonas e da falta de limpeza das rúas. Tamén veciños do entronque entre a Avenida Portugal e a Rúa Ocón pois reclaman a instalación dun paso de peóns que dé acceso frente á marquesina do autobús e onde están os colectores do lixo, porque a partir do cruce de que suba Meloxo e a Carballeira vindo hacia o Grove, pois sí que nos atopamos con moitos pasos de peóns na zona da entrada ao cementerio, no entorno do cruce coa Rúa da Igrexa, etc. Pero aí hai toda unha zona cega sin paso de peóns, desde ese cruce até o Badén, que está xa cerca do cruce cos Hortos, non? E son mellor uns 400 metros ou así, e habendo, pois eso, o tema dos focalizado, o tema dos colectores de lixo e a marquesina do autobús, pois o mellor era
convinte pois facer aí un paso de peóns, ademais que esa zona pois é unha zona onde moitos vehículos collen moita velocidade, digamos unha zona de aceleración, e pois o mellor era preciso pois estudar a viabilidade de colocar aí pois un paso de peóns. Despois tamén reclamar, xa que se están facendo pois todas esas obras no entorno de tanto Conchases como Rosalía de Castro como Alexandre Bóveda, pois o paso peonil que existe desde a zona do Brañal Carballeira, desde o punto de reunión do Camiño Escolar Seguro hacia os Conchases, que atravesa uns 90, 100 metros entre unhas fincas, pois que se inunda e que está en situación moi precaria, máxime nunha zona onde non hai beirarrúas, e entonces é un atallo moi bo tanto para o camiño escolar como moita xente que se desplaza para a zona do cementerio ou zona da igrexa, etc. E sería convinte facer unha pequena intervención aí, xa digo, adecentar un pouco ou mirar se ao mellor se pode botar pois o mellor un pouco de hormigón e facer un paso de 1 metro para que bicicletas, cadeiras de rodas, carros de nenos pois poidan circular sen maior problema, cando pois iso é unha zona de paso seguro, pero porque non está afectado polos vehículos, pero que ten unhas condicións moi lamentables, e era bo intentar pois facer unha pequena intervención aí de escaso valor, ademais, comparado coas intervencións que están facendo ao redor, e non sería mal mellorarlle a situación para os veciños que usan esa vía. Nada máis. Moitas gracias, señor Torres. Boas, temos coñecemento de que por humidade ou algo parecido se está deteriorando o chan do pabillón novo, o chan de madeira, o parqué. Entonces queríamos saber se tiñan coñecemento e que medidas van a tomar para subsanalo, para evitar a pérdida total do parqué do pabillón, visto como está o parqué tamén daqui do salón de plenos, que podría chegar a pasar lo mismo. Estos son uns 70 metros, pero ali son moitos máis metros cuadrados. Despois, por outra parte, hai sobre uns 2 anos eu preguntara sobre o lateral do tellado do pabillón vello, que tiña como unha cinta aislante suxetando as uralitas transparentes. Hoxe en día xa son como unhas 3 ou 4 cintas aislantes. En aquel momento dixos que non había problema ningún. Algún debe haber cando se lle puxeron máis cintas aislantes para sujetar as uralitas, ou de entrada de agua ou de algo. Entonces queríamos saber que é o que pasa aí. Tamén temos queixas de que se ocuparon os terreos nas obras de Alexandre Bóveda ao lado do bar Venezuela, e que algúns propietarios non deran permiso ou non chegaron a ningún acordo para ocupar eses terreos. Entonces queríamos saber en que situación está eso. E por outro lado queríamos saber tamén que se fixo con respecto á afectación do picudo roxo nas palmeiras, nos exemplares de palmeiras do noso concello. Vimos que a do Sineiro xa está afectada, xa se pode dar por morta. As de Portomeloxo igual. Queríamos saber como estaban as da Toxa e o resto de palmeiras que adornan o noso concello. Pola miña parte, nada máis. Moitas gracias, señora Castro. Sí, moitas gracias. Bueno, vamos a ver, eu teño 3 puntos que creo que son importantes. O tema do parking de Entre Hortas. Invertimos 370.000 euros na compra dos terreos, invertimos 50.000 no acondicionamento, cando supostamente a empresa que se fixo cargo das obras da Castelao, según dixeran vostedes nunha ocasión, ibas a facer cargo destas obras, dando a entender que iba a ser de xeito gratuito. Total, que invertimos 420.000 euros nun parking que, cando antes non había problemas, está xerando uns problemas
que se viron coas últimas inundacións que tivemos. Xa lle avisamos dentro do Partido Popular no mandato anterior, dicíndolle que o que é a zona do parking estaba por enriba, o que o terreo iba a quedar por enriba do que son os comercios que hai no lateral, e que tiñan que facer uns muros de contención adecuados e que tiñan que facer unha canalización adecuada, porque eso iba a pasar, e pasou. Houbo comercios que tiveron ríos por detrás, gracias á magnífica obra que se fixo nese parking. Francamente, isto é unha mostra da mala forma de facer que teñen vostedes, porque estas cousas se poden prever, e non hai dereito que despois de haber invertido tantos cartos en isto, que lle xeremos un problema cando antes non o había aos comerciantes que están polo outro lado. Entonces, aparte de chamar, e resulta que tampouco se dignaron a aparecer, polo menos para preguntar o que había pasado. Entonces, nos parece un tema grave que creo que habría que prestarlle atención, porque realmente merece unha atención especial pola súa parte. Por outro lado, o tema da Navidade. Programa de Navidade, de Nadal. O Grove Nadal 2019. Resulta que te posa a ler o programa e a verdad que quen organiza eventos dáse conta enseguida de que isto é un programa de relleno, vale? Porque hai aquí actos que vostedes incluen no programa de Nadal que perfectamente teñen o empaque suficiente como para non incluílos dentro deso. É dicir, o concurso de pintura Ernesto Godai, o premio da novela Manuel Lueiro Rei, o tema de Gogue Luís Dávila. De verdade que non lle dá a cabeza para facer un programa de Navidad como Dios manda. É dicir, non quero dar nombres, pero un concelleiro aquí sentado o ano pasado dixo que para que o Concello iba a invertir en tema de comercio cando resulta que a xente se iba a comprar afora. Esa é a filosofía que temos neste equipo de goberno. Si vamos con ese pensamento, pois a verdade é que non sei a onde vamos. E ese mesmo concelleiro, este ano, resulta que nas redes sociais tamén coxe e parece que toda a inversión que se fixo no Nadal veu do Concello, especialmente relacionado co tema do alumeado. A verdade é que é triste e de pena ver que en outros lados, con moita menor poboación que a nós, e con 4 pesos, porque lle poño un exemplo, Allariz, que fixeron unha decoración de Navidad francamente espectacular, con temas de madeira e demais, que eso non costa tantos cartos. O tema hai que poñerlle intención, verdade? E vostedes, a verdade é que intención poñenlle pouca, porque anda que non hai actividades que se poidan poñer nun programa de Navidade. E se vostedes non teñen ideas, pois polo menos fagan partícipes a quen si as teñen, porque é que isto é unha vergonza, porque gracias que hai aquí colectivos que participan, que son os que lle dan vida ao tema, porque se é polo Concello, o que fai o Concello, a verdade é que cero patatero, porque anda que non hai actividades que se poden poñer neste tema, e que vostedes saian dicindo que non van a invertir en alumeado porque prefieren invertilo en actividades culturais. Home, vas aquí e actividades culturais, pois poucas. Eu lles animo a que a próxima vez, pois, xa sei que teñen cada un as súas ideoloxías, as súas, algúns son relixiosos, outros non o son, pero bueno, a ver, non politicen tanto este tema, porque a Navidad é a que é, e resulta que hai moitísimas cousas, eu xa sei que son de carácter relixioso, pero, a ver, hai actividades que se poden facer, que vas a outros povos que son moitísimo menos que Celanova, por exemplo, o ano pasado, unha que ten, non sei se son
6.000 habitantes ou unha cousa así, hasta unha pista de patinaxe tiña. É dicir, anda que non se poden facer actividades neste concello que poidan dar ou ter un programa en condicións. Francamente, de verdade, lles animo, porque resulta que cando puxeron o que é o alumeado, te vas a dar unha volta por todo o pueblo, é triste, en Reboredo unha luz de todo Reboredo, toda Balea. En San Vicente, ali no centro, 4, unha en Meloxo, unha en Meloxo de Arriba, unha en Porto de Meloxo, unha en Virxe das Mareas. De verdad que non lles dá a cabeciña para máis? É dicir, porque anda que non hai cousas que se poden facer de decoración e polo menos colaborar cos comercios, que non digan, por favor, que o Concello non está para eso, porque moitas veces yo escoito ao señor alcalde que os comerciantes teñen que, como quen di, buscarse a vida ou dá a entender. Francamente, me parece un pouco pobre este programa, e a ver se po ano que ven se lucen un pouquiño máis con este tema. E outro, o tema de hostelería de Fitur. A verdade que teño que reconocer, señor alcalde, que polo menos estivo, pero non solamente hai que estar presente en cuerpo, sino tamén en alma, vale? E non parecer que vas alí e que andas perdido e non sabes nin onde andas, porque hasta nin cos seus está presente. É dicir, xa lle dixen o ano pasado o tema de Travel Wow, o importante que era esta cuestión a nivel mediático, e a difusión que se lle daba, que era gratuita, vale? Porque é un tour operador que move moitísimo. Certo é que estivo ali recollendo o premio, máis lle valía, porque me parecería xa tremendo que, habendo recollido o primeiro premio, non se presentase vostede, pero xa yo avisei o ano pasado, señor alcalde, eu non sei se que a vostede non lle gustan os cans ou que problema hai, pero que non vote vostede polo premio de Travel Wow outra vez, a pesar de haberlle avisado o ano pasado, me parece grave, me parece grave. E dase casualidade, como vostedes saben, que fun eu quen presentou a candidatura, eu teño esos datos, e que me parece increíble, señor alcalde, que outra vez non este á altura de apoiar os seus veciños e facer o tema de se creen vostedes que por publicalo na páxina de Turismo Grove xa fixemos o noso traballo. Home, a ver, eu penso que hai que darlle un pouquiño máis de difusión ao tema, porque igual que a eso hai moitos outros premios nos que o Concello pode participar e, sin embargo, non facemos nada. Non quero falar do plan estratégico de turismo que tiñan vostedes en mente desde fai e que tanto venderon e toda a historia que nunca máis se soubo deso. A páxina web, que ainda seguimos coa mesma páxina web que tanto iban a cambiar e todo eso, a min francamente pareceme unha falta de respeto, porque é que non sei se vostedes teñen claro en que pueblo viven. Eu lle teño repetido, e vostedes, ou cando escoito ao señor alcalde falar nos seus discursos triunfalistas, dicir, no, o Grove vive da pesca e vive do turismo, e resulta que do turismo é o que menos atención lle prestan. Señores, é dicir, os empresarios e os comerciantes tamén teñen que ver como as pasan canutas para chegar a fin de mes, para coller e poder pagarlle os salarios aos seus empregados. Entón, se o Concello que non se poña á altura, me parece lamentable, sendo un Concello como somos, que vive do turismo e da pesca. Entón, escoitar os discursos que lanza e moitas veces decir que estou eu presente, no, o Concello estará sempre da man dos empresarios. É dicir, é que me parece lamentable, porque da man dos empresarios non está, e vostede, sendo eu presidenta da Asociación de Hosteleiros,
me dixo con persoas presentes que vostede non daba un duro polos hostaleiros, e hai testigos deso, e a verdade é que o está demostrando. E sabe onde o demostrou? En Fitur, me entende? Tranquilo que ainda non acabín a miña intervención. Pero si lle recordo que estamos en rogos e preguntas. Faise un rogo ou se fai unha pregunta, non se fai unha moción e un speech. E por educación non estou cortando, que xa debía de cortala fai tempo. Aquí é rogos e preguntas. Hai que ceñirse ao punto. Entonces, faga o rogo, faga... No, pode presentar unha moción igual que presentou antes. Espere, ahora me toca a mí un momento, que son o presidente do pleno e son o encargado de coordinar isto. A ver se nos enteramos como va o orden do pleno. Hai puntos que se tratan nas comisións informativas no orde do día, hai puntos onde vostede presentou unha moción de urxencia, que a urxencia non se xustificaba moito e ainda así aceptamos a urxencia, aí pode presentar a oposición todas as mocións que considere oportunas e necesarias, igual que o grupo de goberno. E agora estamos no punto que se chama rogos e preguntas. Se pode facer un rogo ou se pode facer unha pregunta. O que non se pode facer é un speech de 50 minutos para non sabemos a onde quere chegar. Imagino que despois de todo isto terá un rogo ou unha pregunta. Pero ahora tamén lle adianto, espere a resposta. Continúe. Señor alcalde, procedo. Sí, o que lle estaba dicindo, o apoio aos empresarios demóstrase cando en Fitur lle fixeron, antes de Fitur lle fixeron unha invitación para presentarse con un establecemento daqui do Grove que se promoveu como, ou sea, que tivo o premio o mellor establecemento do SICTE de España, e vostede nin siquiera se presentou, nin siquiera tivo a decencia de presentarse. Eso nos parece gravísimo, señor alcalde. Eu podíalle presentar mocións, pero que ao final resulta que vostede me está limitando a min ao diálogo e vostede agora soltará, como é o último en intervir, soltará o seu speech. Claro, por suposto, por suposto. Sí, pero ao mellor nós collemos e non nos interesa escoitalo, porque ao final o mismo debate de sempre, o mismo debate de sempre. Sí. Rematou? Rematín. Moi ben, compañeros, os que querades contestar aos rogos, preguntas trasladadas, por favor, ide pedindo a palabra para se intervir. Non vexo, pero os 6 é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Señor Outeda. Señor Outeda. É que non vexo desde aquí o número que ten. Non, que tampouco vexo, debe ser no 6. Bueno, en resposta á señora Domínguez, quería o tema que fala sobre as bolsas que había en Rosalía de Castro. Efectivamente, sí, pasou un detalle ali que, como sabe, coas obras que se están realizando, hubo que transportar os contenedores ao lado do cementerio. Entonces, bueno, hubo uns días que se acumularon ali, pero xa se falou co encargado de limpieza e co conserje, entonces ahora se está facendo o recollido, que ao fin e ao cabo as bolsas son bolsas que conteñen papel. Sobre os excrementos dos cans, efectivamente si se puxo a campaña na web, pero que ahora se está para facer a cartelería, que se van a poñer en algúns mupis, en máis información pois no tema das calles. No señor Outeiro, que falaba sobre as Virxen das Mareas, do Verdín e todo iso, non hai moito tempo que se fixe unha limpieza de cortar a herba e de todo iso, e agora, bueno, estamos en estos días que xa está a bolsa de empleo prácticamente case operativa para contratar o novo personal de limpieza, onde vai haber unha persona prácticamente destinada para a Virxen das Mareas, Porto Meloxo, para que este ali máis permanente facendo o servicio de limpieza. Moi ben, señora Outeda. Moi boa noite a todas e a todos. Vou a empezar respondándolle a señora Domínguez, que me facía preguntas sobre a Casa da Cultura, e efectivamente sí que estas obras estánse demorando demasiado, si é verdad, e eu desde logo empezo pedindo disculpas porque leva moito tempo fechado, non leva máis de 3 meses e medio, empezou na primeira semana de decembro, é moito tempo igualmente.
As actividades de decembro non correron peligro, aínda que si é verdad que non había sala de estudio nin podían os rapaces acceder arriba polo perigo que supoñía as obras, estaban cortando pois unha estrutura no medio das escaleiras e saltaban as chispas, entonces optamos por pechar por seguridade. E si é verdad pois que non pensábamos que foran a durar tanto as obras, simplemente pois as obras é o que teñen, son imprevisibles e nos contábamos con que a rematarán antes e non pudo ser posible, polo que esta semana vaise a pintar a parte de arriba, que en principio non estaba contemplada, e unha vez que estamos en obras para non volver a pechar, vais a pintar a parte de arriba e esperamos que para nos podamos abrir a Casa da Cultura pois, totalmente o mellor posible e que poida pois, restablecerse pois, a sala de estudio e todas as actividades como se estaba facendo dende sempre. E repito que pedimos disculpas porque somos os primeiros en lamentar que tarden tanto estas obras. E con respecto a vostede, eu non sei se sabe que o programa de Nadal non é programa da Navidad, sino que é programa de decembro. E por suposto que entra as actividades do Lueiro Rei e do Godai e todas as actividades que antes se fagan porque son actividades culturais, como se veñen facendo todos os anos. E non sei se vostede o sabía, pero é así. É pero que se fixeron no mes de decembro e, polo tanto, van na programación do mes de decembro. Que a vostede lle guste ou non é unha cousa. Pero é que o Grove Nadal, estou lle dicindo que o programa de Nadal é o programa de decembro. Decembro é dende o 1 ata o 31 de decembro. Toda a vida. Non foi este ano, toda a vida é así. E se recollen todas as actividades que se fan. E con respecto a participar con outras asociacións, nos pedímolles a todas as asociacións culturais que teñen programación que nos la pasen, que ya metemos na programación do Concello para darlle publicidade. Ni máis ni menos, para darlle publicidade e para que a xente saiba o que hai por parte do Concello e por parte das asociacións. E todas aquelas que tuveron programación, que nos la enviaron, pois contemplouse no programa. Non sei que problema hai. Con respecto ao alumeado, pode ser que fora moi pobre. Este ano gastamos 8.000 euros en alumeado. Claro, están acostumbrados ou agora fixaronse con Vigo e nós non somos Vigo en ninguna das formas. Púxose alumeado. Que había un arco aquí e outro alá, posiblemente. Que podería ser mellor, seguro. Todo se pode mellorar. Ahora, mellor que cando estaba o Partido Popular, desde logo. Porque co Partido Popular estaba Pablo Casais a 14 e Luís Casais porque pagaban os comerciantes. En ningún momento... Perdona, o que é a 14, porque é o que Pablo Iglesias e Luís Casais non pagaron os comerciantes. Porque vostede tanto que di que temos que contar con eles, pero que eles non queren colaborar con nós. Porque tan pronto souberon que nós poñíamos o alumeado, dixeron que xa nos encargábamos nós. Non deron nada. E iso é a realidade. E pode preguntarlle aos comerciantes donde queira. Os únicos que puxeron cartos para alumeado foi a calle 14. Eso sí. A calle 14 foron os únicos que puxeron cartos para o alumeado. Póñase vostede como se poña. E a mí non me importa o que vostede diga. Os comerciantes teñen o apoio que queiran ter e a colaboración que queiran ter eles. E nada máis. Entende? Como todas as promesas que lle fixeron. Señora Castro, por favor. Estamos falando, estamos falando do alumeado de Nadal. Noemi, un momento. Señora Castro, no. Rogo se preguntas, xa tuvo a súa intervención, ahora toca ao goberno responder. Aprenda o que son rogos e preguntas, polo tanto, non interrumpa, porque ahora xa non está en posesión da palabra. Ahora, gústelle ou non lle guste, vai a ter que escoitar as respostas das súas propostas, as súas rogos ou preguntas do goberno, que para iso é o noso turno. E non lle vou permitir que este interrumpindo aos meus compañeiros ou compañeiras. Continúe. Porque aparte, eu non estou faltando a verdad, aquí hubo unha reunión onde se falou cos comerciantes da 14 que quixeron vir e estaba o alcalde e estaba a miña compañeira de comercio para falar do que se fixo en Navidad, e ali se lles puxo como se iba a facer coa iluminación e todos estaban de acordo. E a 14 pagaron a iluminación. A 14 pagou a iluminación. E nós nunca dixemos o contrario. Eu sei que hubo algún comercio que dixo que solamente pagábamos o que era a conexión, que non pagábamos nada. E iso é mentira. Nós pagamos 8.000 euros de alumeado. E se quere vai a esta intervención e pida a factura. Non ten máis que facer eso. Non, é que non pode falar, non, porque eu non estou faltando a verdad. E foi así. E parece mentira que sexa vostede precisamente que me veña a min a reclamar que había unha iluminación pobre. Pero que máis cousas? Non, é que por parte de cultura, da programación e do alumeado, que o fixo cultura, vostede non ten nada que decir?
vostede non ten nada que decir, porque nos fixemos o que dixemos que íbamos a facer, ni máis ni menos. Non fixemos menos do que prometemos ni do que falamos. E iso podo yo decir eu. Ustedes non estaban na reunión, pero os que estaban poden yo decir. Pero escoitei a xente que estaba na... Pero que escoitou o que, home? Pero que escoitou o que? De verdad. É que me pone mal humor. Joder, sí. Boa noite a todos e a todas. Primeiro con Izquierda Unida. O Consello Local de Deportes vámoslo convocar en febreiro. Temos a data aínda por determinar, pero en febreiro vai a ser. Vale. Respecto á Policía Local, ahora mismo non, desde xa fai tempo, hai 11 en plantilla, 2 están de baixa, 2 casi todos os meses son de vacacións, o sea, quedan nos 7, dependendo despois das baixas, normalmente estábamos tendo 6, 7 en plantilla. Das reunións que estuvemos tendo cos sindicatos, nos o que vemos é que temos que cambiar o cuadrante, estamos negociando cos sindicatos para cambiar o cuadrante. Quedamos agora en 2 semanas para ter outra vez unha reunión con eles que lle temos que dar unha proposta nosa desde o Concello. Despois en 2 semanas reunirnos outra vez con eles. Non teño ningún problema en reunirme con vos e explicarvos un pouco máis a fondo o tipo de reunións, o tipo do cuadrante que lle queremos propoñer aos sindicatos que o que vamos a levar. Cando queiran, pois poñémonos un día, unha reunión e vos explico un poquinho máis a fondo. Co BNG, o pabellón de deportes novo, o parqué, estamos mirando, sí, que polo tema do pabellón novo, o donde entra a luz, colla a condensación, nunha parte se está mollando moitísimo. Estamos mirando o tema do seguro, mirando a ver como podemos arreglar ese asunto. No pabellón vello, no da baixo, o lateral, estamos agora que xa nos pasaron un presuposto para cambiar o que é todo o lateral. A única, non inconveniente, pero o único problema era a maquinaria porque como é un callejón un poquinho estreito, o tema dos andamios e todo eso para cambiar todo o lateral era complicado. Entonces vamos a alquilar unha máquina para intentar cambiarlo en un día ou 2, pero en este mes ou o mes seguinte se cambiará o lateral do pabellón vello. E nada máis. Moi ben, señora Domínguez. Hola, boas noites a todas e a todos. Empezo cos rogos do Grupo Municipal de Esquerda Unida. Con respecto á obra do Xineiro da Rúa Cantabria, está adxudicada xa desde finais de ano e agora estamos intentando poñernos en contacto a empresa con gas natural porque teñen que asfaltalo, por eso... A ver, a calle está mal, pero non peligra nada, nin hai dificultades. Foi unha acción que acordamos coa Asociación de Veciños e cos técnicos municipais porque, como pasou gas natural por ali, pois era conveniente xa empezar a sanear aproveitando a obra deles, non? Obras de Alexandre Bóveda. Esperemos, según nos informou esta mañán o secretario, había algún problema técnico para facer as cesións das obras e por iso levan un pouco de retraso. Están os veciños de acordo, pero bueno, hai problemas de tipo técnico para poder... Espero que Mariluz esta semana poida facer e Begoña a documentación que fai falta para reunirnos cos veciños e firmar as cesións. Con respecto ao PEMUS, señor Otero, disculparme, estou pasando por unha situación un pouco delicada e ás veces que eu tiña pensado reunirme co equipo encargado do PEMUS, pois tuve problemas delicados e non pudo ser. Espero que o comprendan e se non, pois o alcalde se reunirá con vostedes. Vin a súa solicitude. Mañán comentarei a Mariluz e recordarei porque algún problema tuvo que haber para que non se lle facilitase a información por parte do goberno. Dende logo non puxemos impedimento ningún.
os veciños do Carreiro, inundación, plan de inundacións. A verdade é que espero que poida ir ao pleno ao próximo pleno, ou senón ao seguinte, depende un pouco do técnico de medio ambiente, falámoslo a finais de ano, pero estaba un pouco agobiado e agora colleu baixa de paternidade que lle correspondía, e en canto se incorpore a semana que ven poñerémonos a intentar leválo ao próximo pleno o máis axiña posible. Veciños do Carreiro, falta de luz, si, xa teño conocemento, trasladeille os electricistas do Concello e trataremos de solucionalo o máis axiña posible. Vellos tempos de Reboredo. Estamos xa co proceso de en breve salir a execución, estamos a concurso, disculpen. De feito, esta mañán estuvo reunido o señor Otero co arquitecto, que eu non me encontraba, e estamos cos últimos axustes para poder sacar a licitación en estes días. Alumeado público, pois sí, a verdade é que estamos sufrindo un inverno un pouco duro. Hai problemas co alumeado público en zonas onde as instalacións son xa moi vellas. Estamos esperando a que a Diputación saca concurso a subvención do IDAE do ano pasado, porque moitos deles estamos intentando repoñer e arranxar porque están dentro desa subvención. Solicitaron en novembro a limpieza de arquetas e sumidoiros, pois a verdade é que sí que se activaron esos protocolos, igual quedou algunha calle que non se limpase, pero bueno, vamos a decir que foi un acontecemento que tiña pouca pouco podíamos facer debido aos elementos, moita intensidade en moi pouco espacio de tempo. De feito, en canto pararon as choivas e paraba 5 minutos de chover, notábase como desaguaba, comprobados polos empregados municipales. Non houbo máis puntualmente algún, pero os máis grandes non foron porque o alcantarillado estuvera sucio. Penso que rematei con vostedes. Agora vou co grupo do Bloque Nacionalista Galego. Non sei se viron estes días que ademais está adjudicada tamén a obra para poñer pasos elevados e resaltes na Avenida de Portugal. Eu visitei a semana pasada 2 veces co enxeñeiro e coa empresa adjudicataria para ao mellor variar algúns. Vamos a volver a darlle unha volta, porque unha vez que os pintamos fixémonos un pouco a propósito para que os veciños se deran conta e expresaran un pouco o seu sentir. Volveremos esta semana a repasalos todos e, de acordo co enxeñeiro, ubicalos xa definitivamente, porque a veces non poden ser donde queremos. Sobras en torno ao paso de... É verdad, eu xa me reunín con varios veciños a ver si podemos chegar a acordo de cesións para que ese camiño non sea de 1 metro, porque xa non cumpliría, que sea un espacio un pouco máis ancho, a ser posible de 2 metros, pero bueno, nan que tardemos un pouco máis sería bo que xa puxéramos cesións e cos veciños que están, moitos deles están dispostos e chegar a un acordo. Con respecto a, creo que ocupación de terrenos, non me dou tempo a anotar, esa tiña unha duda. A ocupación dos terrenos polas obras en Alexandre Bóveda. Bueno, xa lle respondín. Estamos coa estación. A afectación do pico do roxo no Concello, bueno, pois é un tema que levamos 3 anos. A alerta no Concello aplicouse co técnico de Medio Ambiente, cun técnico da Xunta de Galicia.
Foron tratadas algunhas, pero non tuveron o efecto esperado, son palmeras novas, o que máis nos preocupa son realmente as da illa. A comunidade de propietarios e o TUSA no Gran Hotel, que son os xardíns máis... Creo que, se non me lembro mal, hai 3, pero son 3 palmeiras xóvenes, non son do conxunto dos xardíns do Gran Hotel, que son as máis importantes, e que a verdad que hai que decir que tanto a comunidade de propietarios como a empresa propietaria están facendo unha achega económica importante, non sei darlle agora mesmo os datos, pero importantísima, e ainda así estalle afectando. Parking de Entre Hortas, pois decirle a señora voceira do Grupo Popular que efectivamente pois hubo problemas, estaban as arquetas obstruídas, non hubo previsión e hai que pedir disculpas e asumir as consecuencias, obviamente. Creo que non me deixen nada, senón pois... Moi ben, pois respondeu a outras cuestións tamén plantexadas. Cuestión do pexón e respondo a todos os que me plantexaron a cuestión do pexón. Primeiro, o pexón non solamente son os planos que xa están a disposición de todos os veciños desde a web do Concello do Grove, sino que está conformado por 10 volumes. 10 volumes que mañá mesmo lle trasladaremos a cada grupo político, porque temos a copia que nos presentou o equipo redactor nun CD, vamos a facer as copias e ya trasladaremos. Certo é que tiña que ir antes, pero, bueno, pois eu estuve esta semana fora e, ademais, o personal que teño ao meu cargo tampouco pudo facer estas copias, pero eu si hoxe a mañán xa din orden para que reciban vostedes copia de toda esa documentación. A partir de aí, a semana que ven, posiblemente, podamos ter unha reunión co equipo redactor para aclarar. Non son planos novos, son os mesmos planos que tiñamos e que temos aprobados desde o ano 2014, pero que se teñen detectado unha serie de erros que se intentaron correxir e algún plano se tuvo que adaptar ás peticións dos informes sectoriales de portos, de patrimonio ou de medio ambiente. Eso é o que se fixo porque o destino deste documento é, lóxicamente, leválo a aprobación provisional e despois a aprobación definitiva, que terá que ser o que a Xunta de Galicia, a través da Dirección Xeral de Urbanismo, a que pase o último filtro e a que revise toda a documentación. Pero, lóxicamente, nós temos que adaptar, despois da exposición pública, temos que adaptar toda a documentación en base á corrección que os veciños, algúns erros sí que nos detectamos e houve que corrixir, e, sobre todo, adaptalos aos informes sectoriais. E a Lei do Suelo que se aprobou no ano 2016, que, como ben saben, tamén tuvemos que facer algunha modificación, pero os planos, o listado dos mesmos, o núcleo rural, o núcleo urbano, son os mesmos planos que tiñamos xa desde o ano 2014. Algúns variaron por eso, porque hubo que adaptalos e porque hubo que facer algunha corrección, pero ahora mismo están a disposición de todos para volver a poder revisalos e, desde logo, terán copia absolutamente de todos. Respecto ao tema dos núcleos costeiros, non é tan fácil ni tan sinxelo como se plantexa. Como ben saben, o Concello do Grove foi un dos moitos concellos que acudeu a vía xudicial para reclamar o que se chama o recoñecemento dos núcleos costeiros debido á disposición transitoria da Lei de Costas, non? Ben, quero decir que de todos os concellos de Galicia que presentaron un contencioso contra Costas, fomos o único que gañamos, que tuvemos unha sentencia favorable do TSJ. O Tribunal Superior de Xusticia de Galicia nos deu a razón. A sentencia foi firme porque había un plazo para recurrir por parte de Costas e non fixo. Curiosamente, unha vez transcurrido o plazo, Costas recolleu a sentencia e volveu a dictaminar unha resolución dicindo, ou ven a decir prácticamente, que
non recoñece esa resolución e, polo tanto, non recoñece eses núcleos costeiros, o cual nós volvemos a presentar un contencioso de inexecución de sentencia e, ademais, recurrindo esa mesma resolución de costas. Por que? Porque entendemos que a cousa está xulgada, está resolta por o máis alto tribunal de Galicia con sentenza firme e non ten obxecto ora, ou non é comprensible que Costas pretenda volver sobre un tema que está xulgado cando non presentou recurso no plazo que tiña, non? Ahora ben, quero intentar explicalo porque é unha cuestión xurídica, técnica moi difícil de explicar. O que se plantexaba era o recoñecemento de núcleos costeiros, establecendo que aí se recoñecían, pois que era de aplicación a disposición transitoria porque eran núcleos que existían antes de 1988, cando entrou vigor a Lei de Costas. Pero aí había unha serie de inmobles, unha serie de vivendas que estaban afectadas con orden de demolición de costas porque estaban dentro da zona de protección dos 100 metros de costas. Vale. A sentencia, a resolución, o que ven a dicir é que recoñece eses núcleos que están prácticamente conformados por eses núcleos de vivendas a efectos da Lei de Costas, pero que non teñen consecuencias ou teñen efectos urbanísticos. Polo tanto, e iso é tal cal me explicaron a min e yo traslado aquí a vostedes, o que na realidade ten esa resolución é que aplica unha excepcionalidade neses núcleos donde, estando dentro da servidumbre na protección de 100 metros, en eses núcleos, en eses puntos concretos se tratan como se fora solo urbano, polo tanto, como se estuveran a 20 metros. Pero, insisto, eso é a efectos da valoración dos núcleos costeiros da Lei de Costas, pero non a efectos urbanísticos. Polo tanto, non comprende agora recollelos no pexón. Nós o que estamos esperando é a que o contencioso que volvemos a presentar ante o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia se resolva como nos esperamos a noso favor, porque a sentenza é firme, xa non é recurrible, polo tanto, non se pode volver a xulgar unha cousa xulgada, e, lóxicamente, esas vivendas afectadas se poderán librar, porque o que teñen é unha orden por incumplir a Lei de Costas, pero non é polo ámbito urbanístico. Non sei se me explico. Polo tanto, quedarán libres da Lei de Costas, porque en ese ámbito van a quedar libres e non afectadas pola franja dos 100 metros de protección de costas, pero efectos urbanísticos non podemos incluir núcleos, en este caso, núcleos urbanos ou recollelos como tal nas franxas deses 100 metros, porque non ten efectos urbanísticos, non ten carácter urbanístico, ten carácter efecto a Lei de Costas. Eso, polo menos, é o que nos traslada e nos explica os abogados que defenderon a causa. Ahora ben, é certo que varios veciños e varios abogados que defenderon individualmente aos 13 afectados nos trasladaron eso que trasladan vostedes, e nós o que pedimos é ao despacho que defendeu isto ante Costas, contra Costas, mellor dito, e ante o tribunal, pois o que pedimos é un dictamen para que nos trasladen no seu dictamen xurídico si compre ou non incluílo dentro do pexón. Dígolle, é unha cuestión complicada, difícil, xurídicamente moi técnica, que sinceramente teño que recoñecer que a min se me escapa porque non chego a esa capacidade, pero desde logo a sentencia, polo a min o que me din é vinculada á Lei de Costas e esa disposición transitoria, pero non está vinculada ao urbanismo. En calquer caso, temos pedido ese dictamen, e se realmente a través do dictamen dos abogados que tiñamos contratados e defenderon esta causa entenden que tamén cabe recollelos dentro do Plan Xeral de Ordenación Municipal, así se fará, que nós non temos ningún problema. Pero tamén é certo que estamos esperando a que o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia resolva o contencioso que nós temos interposto de inexecución de sentencia, porque entendemos que este caso Costas non ten razón en ese sentido. E insisto, a documentación van ter copia do CD, non solamente dos planos, senón dos 10 volúmenes que conforman a documentación, e espero que a semana que ven, si o equipo redactor ten disponibilidade, nos poñamos a reunir entre todos e lles podan trasladar as consultas necesarias. Somos os primeiros interesados en aclarar toda a situación do pexón para poder leválo a pleno
sacalo adiante, trasladalo á Xunta de Galicia e ver se somos capaces de ter e obter a aprobación definitiva do PXOE. E agora vamos á polémica. Actividades de Nadal do mes de decembro. Me dicía a voceira do Partido Popular antes na moción que les presentaban que no fondo se estaba falando de financiación e eu introduxen cuestións de financiación municipal, autonómica e estatal que estaban mezclando churras con merinas. Pois vostede acaba de mezclar a velocidade co tociño, vamos, porque non acaba de comprender. O programa, como venlle a dicir a miña compañeira concelleira de Cultura, o programa engloba, abarca todo o que se fai no mes de decembro. Lóxicamente, as actividades de Nadal están incorporadas en ese programa e cando nós aprobamos un programa esas características, igual que aprobamos a programación do verán, abordamos todo o que se fai durante todos os meses que van desde o mes de xuño hasta o mes de setembro e aí intentamos incorporar todas as actividades para publicitar e promocionar todo o que se fai por parte do Concello. Este ano, ademais, nos reunimos 3 concellalías, a Concellería de Cultura, a Concellería de Comercio da miña compañeira María López e a de Turismo que eu mismo represento para intentar unir ideas e reunir aos diferentes colectivos que podían participar ou que podían ter ideas para intentar facer un desenvolvemento máis importante, máis interesante do Nadal. Así que reunimos na Sala das Cunchas a todos os colectivos empresariales e comerciantes deste Concello e convocamos ademais a comerciantes a nivel individual, os colectivos vinculados á artesanía, ao comercio, algúns asistiron, outros non, uns mostraron moito interese en participar e outros non. Pero eso foi unha reunión que tuvemos os 3 concelleiros con todos os empresarios. A partir de aí xurdir unha serie de ideas que nós intentamos pôr en marcha. Así, financiamos o alumeado, como lle dicía a miña compañeira, 8.000 euros. Os comerciantes que están na Rúa Castelao aportaron 5 arcos, que creo recordar son 800.000 euros. Todo o demais foi posto polo Concello do Grove. Ademais, por primeira vez, o Concello do Grove nos fixemos cargo do coste da música ambiental na Rúa Castelao e no cruce que vai na Luisa Mestre na Rúa da Praza de Arriba por primeira vez, porque antes o facían tamén algún grupo de comerciantes que este ano non poderon abarcar, por primeira vez, de xeito moi modesto, pero demos un primer paso e aí teño que aproveito a ocasión para agradecer o traballo a miña compañeira María López desde Comercio. Puxemos en primeira vez un mercadillo de Nadal que tuvo moi boa resposta e aceptación polos comerciantes da Castelao e os que participaron dentro do mercadillo, costeando o Concello do Grove todo o que foi esa carpa, costeando o Concello do Grove moitas das actividades musicales e promocionales desa actividade que desde logo queremos ampliar para o ano 2020. De feito, na reunión que tuvemos fai días para falar do orzamento, falábamos todo o grupo de goberno e ademais estas 3 concellalías que ao mellor temos que crear unha partida propia do que é o Nadal para darlle a poder ser máis repercusión e para xerar un pouco máis de actividade, se pode ser. Pero nós tamén defendemos que a actividade económica que na ten que resolver e a que ten que fomentar e promocionala son os empresarios, o pequeno comercio, a pequena empresa, e nós temos que axudar a desenvolver eso. Por eso pedimos reunións e facemos actividades. E non se esquezan as actividades propias de Nadal, como as cabalgatas, tanto de Papá Noel como de Reis. Por certo, o ano onde máis carrozas participaron na historia, que eu me lembre, ao mellor estarei equivocado, me corrixirán, foi o ano onde máis carrozas participaron e onde posiblemente un das edicións que máis xente houbo, e que, por suposto, que vamos a querer seguir avanzando no ámbito destes eventos, do mesmo xeito que facemos no Entroido, no mesmo xeito que queremos facelo con outras actividades, no mesmo xeito que facemos coa festa, coa programación do verán. Pero quero lembrarlle a todos os presentes, pero moi especialmente a señora Castro,
que sempre fai gala da súa experiencia no ámbito de turismo, que o Concello do Grove, a diferencia de Cela Nova, a diferencia de Allariz e a diferencia do Concello de Vigo, ten a maior festa gastronómica que se realiza en Galicia, en España e a nivel internacional, que é a Festa do Marisco, que solamente a inversión que o Concello do Grove fai en esa festa non fai ningún outro concello de Galicia, ningún outro concello de Galicia. Voulle poñer un exemplo. As famosas luces e alumeados do Concello de Vigo supoñen 1.200.000 euros nun orzamento da cidade de Vigo de 250 millóns de euros. 250 millóns de euros, 1.200.000 de alumeado. E moi ben para Vigo e señor Caballero, que ademais é o meu amigo e nos levamos moi ben. Pero que o Concello do Grove, de un orzamento de 10,5 millóns de euros, inviste na Festa do Marisco 600.000, o que significa un 7% do orzamento total. Sabe o que significaría eso? Que o Concello de Vigo teria que estar facendo unha actividade promocional turística de 30 millóns de euros. 30 millóns de euros para igualar en termos relativos a inversión en turismo que fai o Concello do Grove. Dígame vostede que concello fai unha inversión de tal envergadura. E o 90%, o 99% da inversión de turismo que fai o Concello do Grove está na Festa do Marisco, por certo, da que se aproveita todo o Salnés, toda a provincia de Pontevedra e toda Galicia, recoñecida pola Asociación de Hosteleiros de Galicia, polo clúster de turismo de Galicia, na última reunión do Consello de Turismo de Galicia, recoñecido por todos eles, que dixeron públicamente que a Festa do Marisco era dun dos eventos que máis desestacionalizaba o turismo en toda a provincia de Pontevedra. E iso vostede non acaba de reconocer. Tampouco me preocupa. Tampouco me preocupa. Digo, non é gracias a vostede, non, pero se dá a casualidade que levamos xa 5 anos máis 4 anteriores cambiando totalmente a Festa de Marisco, donde nunca se faturou tanto e nunca tuvemos tantos visitantes. Por algo será, señora Castro. Polo tanto, o cambio que este goberno e o anterior lle dou a Festa de Marisco non se fixo na historia. Non se fixo na historia, porque ademais de ter agora unha Festa do Marisco, temos un festival de música que está permitindo que moita xente que nunca viña á Festa do Marisco agora está vindo á Festa do Marisco para escoitar os concertos e para coñecer esa festa. Por lo tanto, estamos prácticamente facendo 2 eventos en un na época da Festa do Marisco. E iso é un esforzo económico, turístico e de publicidade que non fai ningún outro concello. En termos relativos. E se tanto lle preocupa a promoción e a publicidade turística, decirlle que gracias á Festa do Marisco o Concello do Grove vai unha vez ao ano a unha cidade europea para promocionar a festa e outra a unha cidade de España ou de Portugal, donde temos un acto propio. O último en Ámsterdam con 40 personas, tour operadores, agencias de viaxe e medios de comunicación que estuveron durante 4 horas exclusivamente atendendo ao Concello do Grove Festa do Marisco, non a Fitur, onde hai 10 pabellóns, onde hai miles de expositores e miles de persoas que vostede está obcecada con Fitur e parece que non entende o que é Fitur, onde lle volvo a dicir, e sei que lle vai a molestar o que lle vai a dicir, onde o Concello do Grove é unha gota de agua no océano. E cada vez ten menos sentido que un concello vaya solitario, donde vaya solitario a Fitur. Non se entera, señora Castro, parece mentira. Donde ten que estar en Fitur, quen ten que estar é como está é a Xunta de Galicia, promocionando o destino de Galicia, e ten que estar a Diputación ou a Mancomunidade do Salnés. O Concello de Grove como tal, non ten sentido, porque hai 10 pabellóns donde nos perdemos, donde non temos repercusión. E se fora vostede leal, estando en Fitur como estuvo conmigo estes días, entenderá, e eu vou explicar a todos, que as presentacións que se fan dentro do stand da Xunta de Galicia se pode estar falando perfectamente en galego, porque todo o público que está ali presente é galego. E se pode estar facendo unha presentación en galego e non hai problema de que non te entendan, é dicir, no, que eu son chino, ou eu son de León, ou eu son de Sevilla e non vos entendo se falais en galego. Non, porque no mesmo tempo que este ano o presidente Feijóo estaba presentando o proxecto de Xunta de Galicia de Turismo, donde eu estaba presente,
onde eu estaba presente, a ese mesmo tempo, no pabellón da Comunidade de Madrid, o alcalde de Madrid estaba facendo a presentación de Madrid. E no pabellón de Cantabria, enfrente, o señor Revilla, presidente de Cantabria, estaba facendo a presentación de turismo de Cantabria. E así no de Euskadi, na da Comunidade Valenciana e Andalucía. Que quero decir? Que ao final son os medios de comunicación de cada comunidade autónoma os que atenden as presentacións desas cuestións. E é máis, a repercusión mediática está aquí, no Faro de Vigo, no Diario de Arousa, na Voz de Galicia, na Radio Galega, na Cadena SER, nos medios de comunicación escritos, radiofónicos e televisivos de aquí. E ao final, como dicían alcaldes do PSOE e do PP, ao final Fitur calé, que é unha reunión de galegos, alcaldes, diputacións e xunta, unha reunión que se debía celebrar en Santiago ou en Pontevedra, en Madrid, porque ali é onde estamos todos. E ahora lle respondo, non poden asistir ao recoñecemento do campo en paisaxe, porque é ás 11 da mañán, creo lembrar que era esa recollida dese recoñecemento, só teño un corpo e estaba en outra reunión. Estaba nunha reunión coa diputada de Turismo da Diputación de Pontevedra para falar de Adrovello e de intentar estaba coa de Gabinete de Turismo, perdón, sí, despois silencio, sí, estaba coa técnica de turismo Ana Doval con ese tema e despois veu a diputada cando acabou ese acto porque eu estaba reunido con eles e co Ministerio de Fomento para falar de Adrovello, cuestión que despois poden falar co Conselleiro de Cultura despois da presentación que se celebrou unha hora máis tarde e tuve unha reunión con Román para falar de Adrovello. Entonces eu estaba reunido con responsables da Diputación, co Ministerio de Fomento e despois co Conselleiro de Cultura para falar de Adrovello, que era o que é interés xeral do Concello do Grove. E iso é para que vale Fitur, para intentar conseguir curiosamente reunións que aquí casi son imposibles de obter, pero ali resulta que en 10-15 minutos, como conselleiro pasa polo teu lado, nos sentamos e falamos. E iso foi, para min, unha das mellores resultados que tuve de ir a Fitur. Pero lle quero dicir máis, Fitur, insisto, non ten sentido se non vamos a nivel conxunto, comunidade autónoma ou diputación, porque un concello non ten presencia, non ten repercusión. A foto que se saca ali, e lle podo ofrecer fotos e vídeos onde se ve a alcaldes presentando o seu proxecto e no público haber dúas personas, dúas ali sentados. E os medios de comunicación, que estaban ali? Televisión de Galicia, Telesalnés, Faro de Vigo, o sea, os medios de comunicación do Grove. Así, pois, sigo insistindo, seguirei perdido, pero por suerte, quen poden acertar, e parece que non anda moi perdidos, son os veciños e veciñas do Grove, que nos deron 10 concelleiros a cambio de 3. Polo tanto, tan mal non o estaremos facendo. E agora remato, e un anuncio moi directo para vostede, señora Castro. Mañá mismo voulle presentar unha demanda a vostede. Por qué? Porque hai unha lei que se chama Lei de Protección de Datos, e xa me explicará vostede como ten información e onde saca información de se eu votei ou non votei a ese concurso, e iso é moi grave. Iso non é público e é privado, e se iso é privado, xa me explicará vostede de onde saca eses datos. Lei de Protección de Datos, que sepa que a vou a denunciar. Porque está infringindo vostede a lei de protección de datos, e se hai un voto que é secreto, vostede ou unha e dúas ou está metida na organización, e se é así, peor aínda, porque non pode facer público aquí quen votou e quen non votou. Vostede con meus datos non xoga. Por tanto, xa o dixo na campaña electoral, no debate xa o dixo, e agora volvo a repetilo, e agora sí que lle vou facer unha demanda, porque xa van 2 veces e por aí non paso. Lei de Protección de Datos, polo tanto, vostede, os meus mensaxes, o meu WhatsApp, ou as miñas votacións, o que eu fago personalmente, a vostede non lle importa. E así que sepa públicamente, e está recollido, que a vou a denunciar, porque a saber, xa me empeza a preocupar moi moito que están facendo vostedes con eses datos, moi moito, e onde saca vostede esa información. Quen é vostede para dicir aquí que eu, José Cacabelos, votei ou non votei polo Travel Wow? Quen é vostede? Pero quen é? Quen é? A ver, que hai detrás deso? Non, que me dá igual, o que quero dicir é, por que pode vostede dicir aquí que eu non votei? Pero como pode estar vostede dicindo isto? Vostede sabe a gravedade do que acaba de dicir? Sabe a gravedade do que acaba de dicir?
Lei de protección de datos, señora Castro. E está, que sepa que vai recibir unha demanda da miña parte. Lei de protección de datos. Está grabado e está recollido en vídeo. Vostede acaba de dicir aquí públicamente que José Cacabelos non votou por ese Travel Wow. Polo tanto, non participei en ese concurso. Eso é unha información da miña privacidade que non lle vou permitir. De acordo? Estás equivocando moito, señora Castro. Moito, moito, moito. De acordo? Espero que lle quede claro. Así pois, a política deste Concello e deste Goberno a nivel turístico está moi clara e vamos a seguir traballando en todas as actividades posibles que realizamos ao longo do ano e a seguir traballando para que a Festa do Marisco xa sexa reconocida a nivel internacional. Ese é o turismo que facemos, porque ademais eu, para ir a falar cos empresarios do Grove, non necesito ir a Madrid a Fitur. Os convoco aquí e falo con eles. E o que teño falado cos hosteleiros do Grove é que levamos 4 anos que non van mal, como así o reflicten os datos do INE, Instituto Nacional de Estadística, que nos din que xa recuperamos o nivel de 2010. Desde o ano 2016, o Grove xa recuperou a crisis de hostelería que tiña no ano 2010, porque as pernotacións no mes de agosto xa son moito maiores que as que había en 2010. Desde o ano 2016 debería haber eso. Eso quere dicir que a hostelería e o turismo no Grove non está mal. O que anda peor é o comercio, pero o comercio non é un problema xa do Grove ou local, que o é tamén, e por iso temos que traballar conxuntamente. É un problema global, porque todos sabemos esas grandes plataformas que están traballando e competindo moi directamente cos nosos locales e pequenas empresas e comercios, e iso é onde temos que facer o esforzo para mellorar eso. Por que? Porque hoxe en día calqueira de nós pode comprar desde a casa ás 12 da noite e mañán ter aquí o produto que queiramos. E iso é a real competencia a que se están enfrentando lamentablemente os nosos comerciantes. E desde aí, desde a Concellería de Comercio e o resto do Goberno, vamos a traballar para intentar favorecer que a xente do Grove e os que nos visitan compran, consuman máis aquí no Grove. Pero hai que diferenciar en sectores económicos, a pesca, claro que sí, todo o que ten que ver co mundo de mar, e estamos traballando ben, e o turismo que está en alza, por moito que a vostede non lle gusta, está en alza, cada vez se están abrindo máis instalacións hosteleiras, cada vez temos máis, estánse abrindo máis licencias de hoteles, estánse abrindo máis restaurantes e bares, e se están convertindo máis apartamentos turísticos. Por lo tanto, o Concello de Grove está empezando a ser, e xa é, estáse consolidando, mellor dito, como un dos destinos turísticos máis importantes de Galicia, e aí están os datos obxectivos. Consulte Xunta de Galicia, consulte INE. Outro problema é o comercio e a pequena empresa, que aí sí que temos que traballar conxuntamente para intentar favorecer o comercio local. E iso era unha das ideas que tiñamos con Mercadillo de Nadal, que esperamos, unha vez dado o primeiro paso, que para min é o máis difícil de todos, é intentar favorecer esa actividade, porque reconocemos que o Nadal é unha actividade de compras, é un momento de compras, e, por lo tanto, temos que seguir fomentando e traballando conxuntamente para elo. Pero, desde logo, quero dicirlle, e xa con isto remato, que este goberno ten traballado man a man, codo con codo, cos diferentes colectivos empresariales e comerciantes deste Concello, tanto na Festa do Marisco como na época de Nadal. E así vamos a seguir traballando durante todos eses meses. Polo tanto, señora Castro, a súa realidade, a realidade que vostede ve do Grove, está claro que non coincide coa dos nosos 10. Por sorte, e espero que sigamos acertando os compañeiros e compañeiras do goberno, por sorte, a realidade política e a realidade social que este goberno está mirando coincide moito coas dos nosos veciños e veciñas. De aí o apoio social que este goberno ten como nunca na historia da democracia da vila do Grove. Eso mal que lle pese, mal que lle pese. E así seguiremos traballando. Moitísimas gracias e sin máis puntos se levanta a sesión. Señor secretario.